aí están as realidades respecto a unha subvención que perdemos por turismo Xunta de Galicia de 35.000 euros. E lle podo garantizar que os técnicos e sobre todo as técnicas do Concello do Grove traballaron a río para intentar entrar en tempo e forma, pero foi imposible. Curiosamente a Diputación a Xunta de Galicia non nos dou máis tempo para poder xustificar esa caseta de socorristas. A Diputación de Pontevedra nos dá un ano máis para prorrogar e polo tanto xustificar o auditorio. Bueno, pois esa é a diferencia, non? Pero dígolle, e as contas están aí. Home, a maioría absoluta non é moi holgada. É a primeira que hai na historia, a maioría son 9, temos 10, 51% dos votos. Non está mal, non nos quixamos. Así pois, lóxicamente nos toca saber xestionar esta nova situación, e esta nova situación que é unha maioría absoluta. Claro que sí, é unha situación totalmente novedosa no Concello do Grove e iso significa poder sacar as cousas diante, e é o que estamos intentando sacar hoxe aquí. E nós o que temos que rendir contas ao fin e ao cabo, por suposto temos que dar toda a información, e aquí está o secretario para que me corrixa. Todo concelleiro e concelleira do Concello do Grove, por ter o status de concelleiro, ten acceso aos expedientes. Outra cousa é poder facer copias, outra cousa, pero acceso aos expedientes, eso sempre. E respecto á documentación que ten solicitado, eu xa din orden de que se facilitara o acceso a ese expediente cando vostede o estime oportuno. É que non teño ningún problema. Faltaría máis, vamos, faltaría máis. E así, pois, curiosamente, é moi extraño que lle contesten eso, porque desde fai xa uns anos, e fomos un concello pioneiro en eso, temos un sistema que o xestiona donde absolutamente todos os expedientes están aí, polo tanto non hai nada máis fácil que buscar aí. Procurarei porque se lle dá esa de interesarme porque se lle dá esa resposta, pero o expediente de, quero recordar que era do Pexón e outro hora non me lembro cal é, están, nos xestiona. Por certo, do Pexón xa temos o informe favorable de medio ambiente, que era aquel que faltaba. Polo tanto, espero que en breve, se antes sempre de que finalice este ano, podamos traer o Pexón ao pleno. En definitiva, creo que non é a cousa tal como presentan. O pleno é un órgano que se vai seguir convocando, que vamos a seguir traendo temas a debatir. Seguramente estes 4 anos vamos ter moito que debatir e moito que discutir, e polo tanto vai seguir sendo un pleno e un órgano totalmente aberto de debate político para que todos os veciños e veciñas se interesen e podan ter información cumplida. Certo é que este goberno xa fai tempo que temos tomado decisións de facilitar información directa cos veciños e veciñas en todos aqueles proxectos que poñemos en marcha, e o vamos a seguir facendo, por suposto. De feito, seguramente a próxima semana convocaremos a todos os veciños para explicar a obra de Rosalía de Castro que vamos a iniciar finales deste mes de agosto, non? Polo tanto, esa conversación directa cos veciños sempre vamos a ter e sempre vamos a levar adiante. Ben, debatido o tema, polo tanto, procedemos á súa votación. Expediente 1008/2019, Delegación de Competencias Plenarias na Xunta de Goberno Local. Votos a favor? 10. Abstencións? En contra? 7. Ben, pasamos, polo tanto, ao punto número 4, expediente 1333/2019, Mesa Local de Comercio. Señor secretario. Dase conta do ditame da Comisión Informativa de 23 de xullo de 2019 sobre os representantes da Mesa de Comercio Local. Dada conta da acta de sesión realizada pola Mesa Local de Comercio do Grove do día 25 de marzo de 2019, na que se acordou por unanimidade informar de xeito favorable a integración da Asociación Comerciantes Grove Makers na Mesa Local de Comercio e solicitar ao Pleno a designación de outro representante da Administración Local a un total de 4 representantes, incluída a Presidencia, equivalente ao novo número de asociacións de comerciantes e consumidores, visto o decreto 183/2011, polo que se regulan as mesas locais de comercio. Pola Alcaldía proponse, primeiro, que os representantes do Concello sexan os seguintes:
o alcalde ou concelleiro en que delegue, un membro polo grupo do PSDG-PSOE e o seu suplente, un membro polo grupo do Partido Popular e o seu suplente, un membro polo grupo do Bloque Nacionalista Galego e o seu suplente. A inscripción concreta dos membros da Mesa Local de Comercio que deberán formar parte en representación de cada grupo, realizarase mediante escrito do voceiro dirixido ao alcalde, do que se dará conta no seguinte pleno que se realice. Moi ben, moitas gracias. Bueno, pois creo que este sí é unha proposta xa que resume a lectura que acaba de facer o señor secretario. Mesa Local de Comercio, 4 membros deste pleno teñen que formar parte dela, incluída a presidencia, e a proposta é a presidencia, alcaldía ou concelleiro ou concelleira en que delegue, un membro do Grupo Municipal Socialista, un membro do Grupo Municipal do Partido Popular e un membro do Bloque Nacionalista Galego cos seus correspondentes suplentes. E iso que será unha proposta que nos seguintes días cada voceiro ou voceira terá que aportar a alcaldía e en todo caso presentar por rexistro designando ese titular e suplente de cada un dos membros que van conformar esta Mesa Local de Comercio. Estamos, creo que aí isto está falado acordado. Se non hai intervencións, procedemos a súa votación. Votos a favor? Perdón. Esqueceuse no segundo punto, que é aprobar a integración que se propón da Asociación Grove Makers. Vale, ok. Pois entonces procedemos a súa votación. Votos a favor? Moi ben, apróbase por unanimidade, moitas gracias. Pasamos, polo tanto, ao punto número 5, expediente 787/2019, conta xeral 2018. Tamén dá lectura, señor secretario. Dase conta da proposta da alcaldía sobre a conta xeral do orzamento do exercicio 2018. De acordo coa legislación de facendas locais, forma determinada pola Comisión de Contas en sesión celebrada o 28 de maio de 2019, a conta xeral foi exposta ao público polo prazo establecido no artigo 212 do Real Decreto Legislativo 2 de 2004 de 5 de marzo, sen que se presentaran reclamacións, reparos ou observacións. Visto canto antecede, pola alcaldía proponse ao Pleno da Corporación a adopción do seguinte acordo. Primeiro, aprobar a conta xeral do exercicio 2018, tal e como foi dictaminada pola Comisión de Contas na sesión de 28 de maio de 2019. Segundo, remitir a conta xeral aprobada xunto con toda a documentación que integra aos órganos de control externo competentes para a súa fiscalización de acordo co artigo 212 do texto refundido da Lei Reguladora das Facendas locais e demais normativa aplicable. Moitas gracias. Como ben saben, isto se foi informado nunha comisión de contas fai un tempo porque o procedimento así o requería, superou o período de exposición pública e, polo tanto, xe se trae a pleno para a súa aprobación. É información que teñen todos, a conta xeral 2018, que en resumen nos trasladaba un superávit e, sobre todo, un remanente de tesorería positivos no que foi o exercicio do ano 2018, que ademais quero lembrar aquí que nos permiteu amortizar anticipadamente 150.000 euros dun dos préstamos dos préstitos que a día de hoxe ten o Concello do Grove, polo tanto, reducir a cota de amortización e intereses correspondente a ese préstito. E se non me lembro mal, e estou falando de memoria, que en torno, conxuntamente, suma amortización e intereses 24.000 euros. 24.000 euros que nos aforramos por esta amortización anticipada dos 150.000 euros. Creo que é o máis suliñable. Por suposto, se poderán comentar moitas máis cousas, pero é o resultado da conta xeral que xa se trasladou a todos os grupos políticos e que ademais se expuxo públicamente. Abrimos un turno de intervencións, se teñen algo que comentar, e se non, procedemos á súa votación. Non hai palabras pedidas, por tanto, procedemos á súa votación. Votos a favor da conta xeral 2018. Abstencións. 7. Apróbese por maioría. E pasamos ao punto número 7 da parte resolutiva. Expediente 408/2019, elaboración e aprobación do orzamento 2019. Está antes, creo que o punto 6 que é o contrato de préstamo. Acabo de saltar, perdón. Sí, é verdad. O punto 6, expediente 91/2017, contrato préstamo.
Dase conta do ditame da Comisión de Contas de 23 de xullo de 2019, expediente 91/2017, para a modificación do destino do parte do préstamo concertado con entidade da banca. Visto o proxecto Solución Tecnolóxica de Xestión de Demanda Enerxética, financiado con cargo a unha subvención da Cámara de Comercio por importe de 53.550,12 euros, con cargo préstamo a banca por importe de 26.620 euros, visto que unha rematada obra produces un exceso de financiación por importe de 15.357,32 euros, con cargo ao citado préstamo da banca, vista a conveniencia de dedicar o exceso de financiación producida pola concesión da subvención referida. Visto o informe de intervención, propónse, previo ditame da Comisión Informativa, o seguinte acordo: modificar as finalidades ás que deben destinarse os fondos disponibles das operacións de crédito concertadas en data de 17 de febreiro de 2017, propoñéndose un novo destino a cantidad disponible que ascende a 15.357,32 euros, acorde ás necesidades de Concello os seguintes gastos: convenio da Diputación de Pontevedra para iluminación exterior sostible por 12.377,09 euros, inversións en iluminación para a mellor eficiencia enerxética 2.980,23 euros, por un total de 15.357,32 euros. Segundo, solicitar a intervención municipal a incoación dos oportunos expedientes de modificación orzamentaria. Despois de sometida a proposta á Comisión Informativa de Contas, ditaminouse favorablemente con 3 votos dos concelleiros do Grupo Municipal do PSOE e 3 abstencións dos concelleiros do Partido Popular, Benega e Esquerda Unida. Moitas gracias. Pois isto, como saben, e tamén se ten falado na comisión, a modificación de unha partida do préstamo que estamos falando do ano 2017, concretamente de 15.300 euros en números redondos, porque temos asinado un convenio coa Diputación de Pontevedra, convenio IDAE, que está destinado á mellora enerxética, concretamente á mellora enerxética no alumeado público, e, polo tanto, acometemos un novo destino deses cartos de 12.367 euros, que é a parte municipal dese convenio, e que o restante, os 2.000 e pico euros de restante, tamén o vamos a destinar ao mesmo obxectivo, que é o aforro enerxético en iluminación. Isto vai significar que vamos a cometer unha serie de reformas e de melloras no alumeado de algunhas rúas do Concello de Grove para seguir co plan de aforro enerxético que xa levamos 4 anos en marcha e que nos permite, primeiro, ser máis eficientes, máis eficaces, aforrar económicamente das partidas do orzamento e dar mellor servicio en esas rúas. Así pois, isto é a proposta que traemos hoxe en este punto. Abrimos un turno de intervencións, señor Otero. Bueno, en Esquerda Unida anunciamos que vamos a votar en contra por, basicamente, unhas cuestións que paso a relatar. Esta é unha modificación sobre un crédito de 450.000 euros que no seu momento se solicitara a proposta de Esquerda Unida, porque primeiro iba a ser en base ao remanente de líquido de tesorería, pero visto aquel informe de intervención que nos dicía que podíamos entrar en problemas económicos no Concello, propuxéramos este crédito de 450.000 euros que eran para, se non me equivoco, para a obra de Castelao, para Pratería, Estoño, e despois son 3 propostas nosas que eran Meloxo, a Graña e a Ruela do Curruncho. Lógicamente, naquele momento tiñamos tamén un acordo que era a subvención que viña para Castelao en caso de ser de concedela, como si foi, que os cartos destinados para esa subvención, o sea, iguales esa subvención, se destinaran nunha segunda fase en Meloxo e a Graña, cousa que non se fixo, nin se nos comunicou naquel momento para onde se destinaba o cambio. Chegaras a pleno, fixera esa proposta, e agora volvemos a modificar uns sobrantes para outra cuestión, sin seguir atendendo esa proposta de Esquerda Unida, os acordo con Esquerda Unida, polo cal, lógicamente, non pertenece que aprobemos esta proposta. Nada máis. Vale, gracias. Alguna intervención máis? Ben, en calquer caso, perdón, señor Outeiro. Sí, nós tamén fóramos partícipes desa boa sintonía que houbera no 2016-17 con este goberno, con esas partidas que acaba de relatar o compañero de Esquerda Unida, e incluso que se falara de que cando o sobrante, se houbera sobrante polas subvencións, pois que o negociaríamos outra vez e buscaríamos o mellor sitio para volver a invertilo. Cousa que este
goberno incumpleu flagrantemente naquela data e foi cando despois buscou un novo socio para que se lle aprobara as súas decisións, iba a dicir outra palabra, pero mellor me reservo, que lamentablemente a día de hoxe xa non está na corporación. Entón, inda que nos pareza ben todo o que sexa forro enerxético, todo o que sexa mellorar as condicións de iluminación con equipamentos máis modernos, con menor consumo, isto ven de resultas desa situación do 2017 na que nós fomos partícipes, na que nós fomos enganados, como a outros compañeiros, e na que, polo tanto, non podemos votar afirmativamente. Nada máis. Moitas gracias. Unha intervención máis. A ver, aquí acabamos de asinar un convenio coa Diputación de Pontevedra que nos vai aportar, quero recordar, 100.000 euros a cambio de que nos aportemos estes 12.000. Lógicamente este é un remanente que había en este préstamo por las diferentes obras que se fixeron. Por certo, fixemos obras Meloxo, Curruncho, A Graña, e Meloxo e A Graña volvemos e ampliamos, fixemos outro tramo máis do que se había feito, e en Meloxo asfaltamos algunhas rúas máis. Eso está aí para comprobar, porque ademais o acordo con Esquerda Unida, que se cumpleu, despois se di que Cacabelos nunca cumple e é moi mal negociador, pero cumplimos ese tramo que me acordo perfectamente, que era a conexión entre Xoán 23 e o centro da Graña, e despois continuamos nos últimos meses a continuación da Graña hasta arriba, con unha nova pavimentación, e xa habíamos cambiado o tramo que vai desde a parte de arriba de Xoán 23 hasta ese centro da zona da Graña. E en Meloxo exactamente igual, pero lógicamente, como comprenderán, non podemos renunciar a un convenio de 100.000 euros coa Diputación de Pontevedra cando o Concello nos piden 12.000 euros a través do IDAE para aforro enerxético. Nós pensamos que é unha moi boa inversión para o Concello do Grove, porque nos vai a permitir, en primeiro lugar, mellorar a iluminación de varias rúas, en segundo lugar, facer un aforro enerxético do coste que nos xenera o suministro eléctrico no Concello do Grove e ser moito máis eficaces. Por lo tanto, cuestións positivas. Isto é unha das cuestións que falábamos. Vostedes dirán que mal xestionado está isto, porque non cumpliron o que se falaba, e non lle estamos dicindo que arranxamos esas rúas, fixemos peatonal a Castelao, e que agora conseguimos este convenio para mellorar a eficiencia enerxética no Concello de Grove. Bueno, esas son as diferencias de visión política que podemos ter cada un de nós. A nós o que nos interesa é seguir mellorando este pobo, e con esta inversión sí que estamos convencidos que o vamos a facer. Así pois, lamentando que non se apoie unha cuestión que creemos que sí é positiva e as súas razóns teñen, pero consideramos que é positiva. E, señora Castro, pode profundizar un poquinho máis en que accións en concreto van a facer, en que rúas, ou non o teñen claro ainda? Ainda non temos decidido, hai unhas partes delas completar, porque xa fixemos varias actuacións no centro do casco do Concello de Grove, desde Luis Casais, Luis Seoane, Pablo Iglesias, e agora vamos a complementar con Rosalía de Castro e outras rúas máis. A verdad que asinamos isto que asinamos fai un mes e pico, coa Diputación de Pontevedra, e que agora ainda temos un plazo para decidir onde vamos a cometer estas actuacións de mellora e cambio de iluminación. Lógicamente, vamos a cambiar aquelas iluminarias e aquele alumeado público que en peor estado está e que máis custo nos está levando. E por iso, ademais, temos uns técnicos, concretamente na área, os áreas de electricistas, que son os que realmente nos marcan o obxectivo de cambio desta iluminación das diferentes rúas. Ahora, o plan completo de rúas sí que non temos aquí presente, pero que o vamos a levar adiante. Ben, polo tanto, non habendo máis puntos, máis temas que tratar en este punto, procedemos á votación do expediente 91/2017, contrato préstamo. Votos a favor? Abstencións? En contra? Ben, pasamos ahora sí ao punto número 7, expediente 408/2019, elaboración e aprobación de orzamento. E ahora sí, secretario. Dase conta do ditame da Comisión Especial de Contas desenvolvido 23 de xullo de 2019. Vista a proposta da Alcaldía,
exame e aprobación se procede ao orzamento municipal por exercicio 2019, redactado o proxecto de orzamento municipal formulado por exercicio 2019 de acordo coa normativa que aquí se indica, visto que a tramitación do proxecto se cumpren os requisitos establecidos nas disposicións vixentes e que o mesmo contén os documentos exixidos, proponse ao Pleno a adopción do seguinte acordo. Aprobar inicialmente o orzamento municipal para o exercicio 2019. O importe do cal queda fixado en canto ao orzamento de gastos na cifra de 10.605.165 euros e en canto ao orzamento de ingresos na cifra de 10.605.165 euros, polo que este non presenta déficit inicial e asignado a cada un dos capítulos e cantidades que aquí se indican. Aprobar as bases de execución do orzamento, aprobar o cadro de persoal do orzamento 2019 que se contén a documentación do orzamento, dando ao mesmo a tramitación establecida nas disposicións vixentes, expoñer ao público orzamento por un prazo de 15 días hábiles para a presentación de reclamacións conforme disposto no artigo 169 primeiro do texto refundido e regulador das facendas locais e 21 do Real Decreto 500 de 1990, considerando definitivamente aprobado o mesmo de non presentarse reclamacións no período de exposición pública, debendo cumplirse o trámite da súa publicación resumido por capítulos xunto co cadro persoal, segundo se dispón no artigo 169.3 do Real Decreto Legislativo 2 de 2004. Despois de someter a cita proposta a consideración de Comisión Especial de Contas, esta ditamina favorablemente co voto dos concelleiros do grupo do PSDG-PSOE, 3 abstencións dos grupos do Partido Popular, BNG e Esquerda Unida. Moitas gracias. Bueno, pois traemos aquí a aprobación o orzamento do ano 2000 deste exercicio 2019 con un orzamento en números redondos de 10.600.000 euros, 10.605.000, como acaba de ler o señor secretario, que significa un incremento de en torno aos 80.000 euros, sempre falo en números redondos, de 80.000 euros respecto ao exercicio anterior, que veñen provocados principalmente por o incremento de ingresos pola parte do ICIO, da base do IBI, e que, polo tanto, nos permiten mellorar lixeiramente menos dun 1% o orzamento respecto ao exercicio anterior do ano, perdón, 2015, do 2018, mamma mía. Entonces, prácticamente o mismo orzamento que o ano pasado. Si é certo que hai cambios sustantivos no reparto das partidas de gasto. Nos ingresos, como dicía, prácticamente seguimos igual. Quero recordar que levamos 4 anos sin tocar ningún tipo de impostos nin de tasas, se non se teñen feito rebaixas, tampouco se teñen feito subidas, polo tanto, eses incrementos son por mellora da actividade económica no ámbito da construción, que iso é o ICIO, e pola base do IBI. Respecto dos gastos, si hai uns cambios determinados que temos que suliñar. Como sempre, as dúas partidas, os dous capítulos que máis gasto nos levan destes 10.600.000 euros é un 42%, máis ou menos, que son gastos de personal, de todo o personal do Concello de Grove, e outro 40-41% de gastos corrientes, capítulo 2, que, digamos, son os dous capítulos principales de xestión de un concello do día a día que nos leva. Eso nos leva a un 82-83% do gasto total dos 10.600.000 euros. Adicamos 700 e pico mil euros a amortización de préstamos, de deuda, e, por suposto, a parte correspondente de pago de intereses. Como dicía, hai uns cambios que me gustaría resaltar respecto ao exercicio 2018. No ano 2018 tiñamos o ano de carencia do préstito do auditorio, que son unha cota conxunta amortización e intereses de uns 235.000 euros, 240.000 euros. Eso o ano pasado podémoslo trasladar a inversión, de tal xeito que ano pasado sumamos unha cuantía de inversión directamente municipal de uns 320 e pico mil euros. Este ano temos que retornar esa partida de inversión á partida de amortización de débeda, porque temos que facer frente a ese préstito do auditorio. Polo tanto, unha das partidas que si se reducen respecto ao exercicio 2018 é a partida de inversión directa, que queda en 70.000 euros. A partir de aí, hai dous aspectos que temos que ter en conta tamén.
En principio facemos unha previsión e, polo tanto, incrementamos en 75.000 euros a partida de todo o que é a xestión da agua e do saneamento da agua ante a posibilidade de recepción da EDAR en canto se resolva o contencioso que temos presentado ante Aguas de Galicia e ademais temos que incrementar o gasto na partida de acción social, de asistencia social como é atención a domicilio, porque este ano sale un novo concurso desas partidas desa área e o coste por hora se incrementa dos 12,90 euros aos 16 euros hora. Eso significa tamén incrementar en torno aos 75.000, 80.000 euros desa partida. Sendo conscientes de que o gasto xeral é prácticamente o mismo do exercicio 2018, eso nos obriga a facer modificacións dentro das partidas de gasto dentro das partidas de gasto do orzamento. Lóxicamente, unha vez aprobado, se incorporarán unha serie de créditos que xa temos aprobados, como é todas as inversións do Plan Concellos. Por lo tanto, a inversión, aínda que directamente por parte do Concello, se rebaixa, a inversión total do Concello do Grove este exercicio 2019 vai a ser importante, entre elas porque estamos xa finalizando o procedimento administrativo para a adxudicación definitiva de todo o dirección de obra, execución de obra e coordinación de seguridade e saúde do auditorio, que é unha obra que en este propio exercicio 2019 xa vai a supoñer unha inversión importante, ademais de outras como o desdoblamento de Beiramar, como o de Porense, que é a obra que anunciaba que iniciaremos ahora a finales de agosto na Rúa Rosalía de Castro, Alexandre Bóveda e Conchases, e algunhas actuacións máis como a apertura do vial de Bouzas e local social de Reboredo, reforma da escola do Monte da Vila e as reformas de clubs náuticos de Mecos e de Náutico Breogán, entre outras. E estou falando, ademais, por exemplo, da inversión que falamos antes de aforro enerxético. Esas todas as actuacións non están recollidas aquí porque xa están aprobadas e se incorporarán como créditos xa aprobados no exercicio anterior e execución deste ano, e, polo tanto, presentamos este orzamento, que ademais recolle xa tamén a subida salarial de 2,25% aprobada nos orzamentos xerais do Estado e que se aplica desde o 1 de xaneiro deste ano 2019 a toda a plantilla do Concello do Grove, e que recolle tamén a proposta de salarios do Goberno que se acordou no pleno anterior. Isto todo conforman 10.600.000 euros, onde eu quero suliñar que, aínda que incrementamos lixeiramente as partidas totales, o orzamento total respecto ao exercicio anterior, non supón un incremento en ningún caso dos tributos locais, nin impostos, nin tasas en ese sentido. Así, pois, consideramos que é un orzamento que se pode axustar ás cousas e as xestións e os proxectos que temos de aquí a final de ano e os que levamos xa encamiñados en estes primeiros 7 meses deste exercicio 2019, traemos aquí a pleno e, por suposto, pois entendendo que é un orzamento basicamente de xestión directa, capítulo 2 e capítulo 1 de personal, pois solicitamos pois o apoio dos diferentes grupos políticos para sacar este documento que é realmente a ferramenta real de xestión nunha administración pública e concretamente nun concello como é o Concello do Grove. Abrimos, por tanto, turno de intervencións para o seu debate e, por tanto, solicito pidan a palabra aos que queran intervir. Señor Otero. Bueno, dende Esquerda Unida xa anunciamos que vamos a votar lóxicamente en contra, igual que fixamos no 2018, porque son uns orzamentos continuistas dese período, non? É lóxico, continúan no goberno, continúan cos mesmos orzamentos. Vou comezar polo final seu, porque di que pide o noso apoio para sacar adiante os orzamentos. Non necesita, non buscou tampouco ese apoio, porque non reuneu para chegar a acordos de inclusión de propostas cando menos do noso grupo. Non sei se falou co resto dos grupos da oposición, pero con nós non. Sigue sin incorporar propostas que se fixeron dende Esquerda Unida no 2017, cando favorecemos aquel orzamento, incumprimentos que despois levaron a que non aprobáramos nin apoiáramos orzamentos continuos. O Servicio de Guindastre Municipal,
xa non é que xa non se contemplen 0 euros ou 1 euro como anteriormente na tasa de movilización e retirada de vehículos, sino que xa se eliminou esa partida directamente do capítulo de ingresos. Quer dicir que non están dispostos a poñer a funcionar ese servicio cando chegaron a acordo con nós, e hai un informe da Policía Local que di que hai que poñer a funcionar o servicio de guindastre. Non aparece tampouco partida destinada específica ao plan de mocidade, mandatada por unha moción de Esquerda Unida aprobada neste goberno, cando tamén se aprobara a Casa da Mocidade ou Casa da Xuventude, que tampouco se inclúe na partida, o sea, no orzamento. É unha pena, señora López, fágase un pouco de pesar porque ten un orzamento bastante baixo, necesita moito máis para poder desenrolar actividade para a xuventude, e esperemos que nos próximos aparezca ese plan de mocidade. Volvemos contemplar a praza de técnico de turismo. Pasamos de 6.000, se non me equivoco, a 15.000 euros nesa plaza, pero estamos a 31 de xullo e sigue sin haber técnico de turismo. Entón non sei cando se vai a sacar esa oferta pública de emprego para contratalo. Non hai orzamento tampouco para a carta de servicios, non atopamos esa medida por ningún lado, tamén está aprobada en pleno. Vemos que se quita ou se reduce de 1.000 euros, que xa era irrisorio, a recadación por infraccións urbanísticas a 0, cando menos aqueles 1.000 eran significativos ou parecía que querían facer algo, agora xa se ve que non van a facer nada en infraccións urbanísticas. Redúcense 2.500 euros, se mal non recordo, partida de mantemento de parques e xardíns, será porque non se precisa mantemento e inversión, visto o estado daqui do Corgo, Terra de Porto e outros. Seguen contemplando, non entendo por qué, temos yo repetido, e podía facer frente a outras cuestións da Policía Local, como é a recaudación de multas de tráfico, por debaixo da recaudación real. No 2018 contemplábase 160.000, creo que se recaudaron sobre 200.000, 170, perdón, no 2018 eran 160.000 que se contemplaban, recaudáronse 180.000, e xa pasara na anterior que eran 130.000, sacáronse 180.000, e agora poñen 170.000. Podían axustar un poquinho máis e facer frente a, por exemplo, o guindastre. Baixase, como dixo, de 200.000 euros de inversión directa a 50.000, non a 70.000, que pon aí é o que pon nos documentos, lógicamente por culpa do crédito do auditorio. Isto non pasa polo orzamento, entón esa modificación dos 1,5 millón de euros que se fixera coa subvención que recibira da Diputación non se contempla no orzamento, entonces pode modificalo a seu entollo. O mesmo que pasa co plan concellos, estamos a mitad de ano e non se mete no orzamento, como pasou hai un par de anos. Por qué? Porque como non teñen claro que van a facer con eses cartos, é máis fácil modificalo directamente á Diputación que ter que pasar por pleno para modificar esas partidas do orzamento, non? Facer modificacións de crédito, como sucedeu en outras ocasións. Despois xúrdenos unha serie de dúdas. O prezo da axuda a domicilio, o ingreso pasa de 65.000 a tan só 70.000 cando hai un recoñecemento de 78.651 euros. Se aumenta o servicio non temos como se recauda menos en ese aspecto, que é unha dúbida. Vellos tempos pasa o mesmo, de 15.000 aumentamos a 20.000 cando hai unha recaudación recoñecida do 2018 de 26.500. Tamén se di que hai máis usuarios e máis co novo local queren ampliar o número de usuarios e contemplase menos recaudación. En cambio, noutras partidas si se fai ese axuste, non? No apartado de, por exemplo, resto de actividades prevese un aumento de 15.000 euros, 5.000 a 20.000, porque había unha recaudación de 20.000, 280. Entonces axustaron eso, pero noutras non se axustan. É unha dúbida que me xurde. Anulouse a tasa de apertura de establecementos, cando creo que dá a impresión que se abriron máis negocios este ano, teño entendido eso. Despois vemos reducción nos gastos no apartado de acción social,
colectivos con necesidades específicas reducimos de 15.000 a 10.000, en vellos tempos de 66.000 a 60.000, en reinserción e emerxencia social de 14.000 a 10.000, por exemplo, en obradoiros para mulleres de 6.500 a 3.000, unha baixada bastante significativa. Entón, non vamos a apoiar este orzamento porque consideramos un pouco que non se está invertindo onde realmente é preciso, non? Que é na acción social, inserción, esas cosas. Nada máis por agora. Ben, señor Outeiro. Ben, a nós tamén nos parece irrisorio de que pidan o apoio para uns orzamentos nos que nin se dignaron a convocar a unha miserable reunión ao BNG para falar dos orzamentos. Ninguna. Nin a primeira. Non sei, falo polo grupo do BNG, non sei o resto do grupo, se tuveron moitas reunións, pero bueno, creo que xa ven sendo o seu costume dos últimos orzamentos. Pero bueno, un orzamento do 2019 que se trae a pleno o 30 de xullo do 2019. Que quere dicir isto? Que xa van alá 7 meses, mailo tempo que ten que transcurrir de exposición pública, etc., é un orzamento para os 4 meses de ano que quedan, realmente. Entón, aquí volvemos coa boa xestión deste alcalde, o goberno que fai, etc., e trae uns orzamentos cando xa pasaron 7 meses do ano do que se trae o orzamento. Uns orzamentos que, ademais, baixan o investimento real do Concello a unha cifra irrisoria de 180.000 euros, 184.000 euros, unha baixada de 224.000 euros. Cal é a valoración política que facemos? Que este goberno vai a cobrar máis en soldos co investimento real que vai facer o Concello neste ano 2019. Por lo tanto, polo antes dito, non nos parece de recibo que apoyemos este orzamento nin polas formas, nin polos fondos. Así que o noso voto vai ser de rexeitar este orzamento. Nada máis. Moitas gracias, señora Castro. Ben, bueno, vostedes presumen de ter uns ingresos, bueno, de non, como dixo vostede, perdóname, teño aquí anotado, non supón un incremento nas taxas dos veciños. O mellor habería que recordarlle, señor Cacabelos, que xa no ano 2015 pudo vostede baixar o IBI ese que dice que recauda no proxecto, ou perdón, no orzamento, pudo vostede baixar o IBI nun 10%, en vez de facelo, solicitou expresamente o Goberno Central continuar con esa taxa. Obviamente, eso lle dá moita máis holgura a hora de facer o que vostede chama xestión de goberno, non? Pudo vostede facelo e non o fixo, igual que tamén pudo vostede durante 4 anos non cobrar unha taxa de depuración no tema da auga que leva recaudados en torno, xa supera 1 millón de euros sin ter que cobrala a todos os veciños do Grove e que nos supón en torno aos 250-270.000 euros anuales. Pudo vostede tamén aforrar facendo unha adecuada xestión da Festa do Marisco, que de verdade que ainda a día de hoxe non entendo como organizar un evento pode supor un déficit de casi 200.000 euros. Vostedes xa fixeron historia no Grove de ostentar o maior déficit na historia, chegando a 250.000 euros, recordo ben se foi fai 2 ou 3 anos, e agora andan en torno aos 200.000 euros na festa do Marisco. Francamente non me cabe na cabeza que haixa un déficit deste calibre nun evento como este. Polo tanto, estamos falando de 300.000 euros, porque o IBI que lle está cobrando maiores aos veciños que non lle tiña por que haber cobrado, insisto, solicitando vostede expresamente o mantemento desa cuota cando pudo habela baixado, solicitou expresamente continuar con esa cuota que anda en torno aos 300.000 euros, máis os 300.000 euros da taxa de depuración,
máis os 200.000 euros do déficit, pois estamos falando de 800.000 euros que vostede lle está roubando aos veciños do Grove. Polo tanto, falar de xestión, pois, que quere que lle diga? Non está dando vostede un exemplo ni moito menos en esta materia. E incidir nunha tema importante que xo dixo o portavoz, o voceiro de Esquerda Unida. Isto da plaza do técnico de turismo é a utopía, vamos, parece mentira que somos un pobo que vive do turismo, parece mentira, e que levan vostede dicindo que van a contratar ese técnico e seguimos esperando, non? Non sei, debe ser que nos dedicamos a outra cousa que non é o turismo, e seguiremos estancados como estamos a toda agora. E tamén incidir no programa de Vellos Tempos, que a verdade que bueno, tamén nos parece irrisorio o que é a cantidade que vostedes dedican neste orzamento. Francamente, dende o Partido Popular non estamos para nada de acordo con esta proposta, dende logo. Moitas gracias. Bueno, pois algún comentario sobre as aportacións feitas polos diferentes voceiros dos grupos políticos. En primeiro lugar, que contradición, non? O Partido Popular di que estamos que debíamos de reducir ingresos e Esquerda Unida di que deberíamos de incrementar ingresos. E nós traemos uns ingresos prácticamente igual que o ano pasado porque ante todo o que queremos ser é un goberno realista, un goberno que traballe con os orzamentos totalmente realistas, que non estén de ningún xeito alonxados do que é a realidade. E desde logo o orzamento marca claramente o nivel de ingresos que temos, e en base a ese nivel de ingresos nos acomodamos todas as partidas de gastos, todos os capítulos de gastos que se nos permite. E iso que facemos de tal xeito que nos falan de infraccións urbanísticas. Claro, se non recadamos nada porque non temos personal, porque todos os expedientes de infracción urbanística significan os procedementos longuísimos porque son moi garantistas, e para que vamos a poñer se sabemos que levamos 3 anos sin recaudar? Pois vamos a ser realistas e vamos a axustarnos. Se aínda así algunhas multas coercitivas se están poñendo e se están tramitando e se están cobrando, lóxicamente formarán parte deses ingresos, nos generarán novo crédito e xa veremos como o utilizamos. Pero aquí o que nos axustamos é a realidade, e desde logo a nosa referencia sempre é o exercicio anterior, o recaudado ingresado no exercicio anterior, e en base a eso amoldamos e facemos o que é o orzamento deste ano. O servicio de guindastre é que, de verdade, levan 4, 6, 8, 12 anos falando do servicio de guindastre. E levamos 12 anos explicando, xa formaron parte do goberno, xa se falaba dese tema. O servicio de guindastre a día de hoxe no Concello do Grove non dá para ter un servicio 12 meses, 24 horas, 365 días ao ano. Non dá. E iso hai informes da Policía Local que creo que xa llos pasaron máis dunha ocasión explicándollo. Habíamos falado da posibilidade de establecer ese guindastre nos meses de verán, xullo, agosto, que son principalmente donde a policía nos trasladaba a todos, que eran donde se podían atopar problemas importantes, pois de coches mal aparcados, de vehículos que entorpecían a circulación, e polo tanto esa necesidade. Por certo, uso que se fai porque temos personal que teñen a titulación de chofer e polo tanto na necesidade que temos de utilizar o guindastre así se fai, pero non temos un servicio porque as diferentes propostas que temos non nos dá para elo, porque como ben saben temos que ter ao menos 3 choferes para cumplir as 24 horas, temos que ter un espacio axeitado para depositar os vehículos que se retiran e estar vixiados 24 horas, e temos que ter personal en ese depósito para atender a aquelas persoas as cales se retira o vehículo e que teñan o sistema de pago. Hai moitos concellos que fan concertado, ou que fan, máis que concertado, perdón, con empresas externas. Aquí tomamos a decisión de non facelo así. E o Servicio Municipal de Guindastre, xa lle digo que a día de hoxe non é asumible.
O plan de mocidade e o ámbito de xuventude, eu estou convencida de que a nosa compañeira, a señora López, vai primeiro a identificar o que a mocidade deste pobo quere, require e solicita, e despois de que localicemos, identifiquemos esas áreas, propoñer un plan de actuación e, polo tanto, poñer en marcha todo un plan de xuventude, porque é certo que é un segmento de población, e eu son o primeiro en recoñecelo, que moitísimas veces queremos achegarnos a eles con diferentes actividades, pero primeiro é coñecer. E eu sei, estou convencido ademais que a concelleira, a señora López, a concelleira delegada desa área, vai a facer un moi bo traballo durante os próximos anos. Acaban de chegar e, por suposto, dellen tempo porque o vai a facer. Técnico de turismo. Eu, antes de que falen así, tan gratuitamente, lles pediría que se informaran. Que se informaran. E lle podo garantizar, e aquí temos o secretario, e lle poden facer a pregunta, que levamos tranquilamente 4 xuntas de goberno falando da oferta de emprego público do Concello do Grove. Por certo, oferta de emprego pública que eu xa teño negociada desde o mes de xaneiro deste ano 2019 cos sindicatos, pero que ahora hai unha serie de atrancos administrativos e legais que nos impiden sacar esa oferta de emprego público adiante. Porque se temos aprobado máis de 12 postos de traballo para cubrir, e entre eles o técnico de turismo, porque é un dos que está orzamentado, igual que un tax, técnico de administración xeral, técnica, administrativos, ademais de auxiliares administrativos, de conserxes de colexios, de mantenedores de instalacións deportivas e algúns operarios, o problema é que hai normativa superior que temos que cumplir, e a principal aquí é os orzamentos xerais do Estado, donde se nos traslada que para sacar adiante unha oferta de emprego público, o primeiro que temos que cumplir é a taxa de reposición. E eu lle convido a todos os meus compañeros e compañeiras dos diferentes grupos políticos da oposición que se informen de como se calcula a taxa de reposición e verán vostedes que lle vai a dar un resultado que a día de hoxe nos impide cubrir esa oferta de emprego público. Mas quixéramos nós, porque a día de hoxe o gran problema que estamos tendo é no ámbito laboral. No ámbito laboral, tanto no funcionariado como no ámbito de personal laboral, é onde máis problemas está tendo este Concello. Por qué? Porque non somos capaces de cubrir as plazas que temos orzamentadas e incluso non somos capaces de ter un sistema de contratación que nos garantice, que nos dé estabilidade. Somos un Concello, pero non de agora, Eu creo que dos últimos 25 anos que temos unha taxa de interinidade altísima, por encima do 70%. Eso quere dicir que hai moi pouca estabilidade laboral. E nós queremos rematar con eso. Ahora, unha cousa é a decisión política e outra cousa é os informes técnicos preceptivos para levar eso adiante. Por lo tanto, voluntad política de contratar un técnico de turismo, por eso digo, un técnico de turismo, un técnico de recursos humanos, un técnico de administración xeral, dous postos de administrativos, 2 de auxiliares administrativos, 3 conserxes de colexios, 2 de instalacións de mantenedores, monitores de pádel e operarios de limpeza. Para empezar. Eso para empezar. Ahora ben, o ano pasado tuvemos 4 baixas, o encargado do mercado, un administrativo e un operario por xubilación e un técnico de administración xeral, lamentablemente, por falecemento. Eso é a nosa taxa de reposición, 4, porque se calcula en base ao exercicio inmediatamente anterior, e se non me lembro mal e non me falla a matemática, o exercicio anterior é o ano 2018. E desde o ano 2018 temos 4. Por lo tanto, deses máis de 14 postos que queríamos cubrir, a día de hoxe poderíamos facer 4. Estou falando de memoria a falta de que os servicios técnicos do Concello do Grove me corrixan. E despois ven o sistema de contratación, unha bolsa de traballo que estamos intentando aprobar e sacar adiante. Por lo tanto, o tema laboral sí é certo que é un dos grandes problemas que a día de hoxe temos que acometer este goberno e o vamos a seguir afrontando, pero non é nada fácil, porque hai outra normativa. É máis, xa adianto que desde o Concello do Grove vamos a solicitar a FEM, Federación Española de Municipios, e a FEGAN, Federación Galega de Municipios, que negocien, en este caso, co Estado, os orzamentos xerais do Estado e coa Xunta de Galicia, na medida das posibilidades, que se varíen e cambien esas tasas de reposición, porque creo que é un problema importante que cae en riba dos concellos e que nos está limitando a nosa capacidade. Por qué? Porque ao mellor a única saída que nos van a deixar é contratar todos estes traballos con empresas externas. E iso é unha cuestión que non queremos facer, pero veremos. O BNG resume isto en que prácticamente nos subimos soldos.
É certo que este goberno se sube os soldos, é certo que este goberno é lixeiramente máis caro que os 4 anos anteriores, tampouco é tanto como adiantan, porque lles quero dicir que a maioría dos meus compañeros de goberno no mandato anterior cobraban dietas, agora van a cobrar un soldo, pero eu o que estou convencido é que nos vamos a facer merecedores, e os veciños e veciñas do Grove van a entender que para exercer política ao nivel que queremos levar adiante e a xestión que fixemos 4 anos e que queremos facer os próximos 4 anos, todos, absolutamente todos, e no fondo vostedes tamén, temos que comprender que se alguén lle dedica horas, horas e horas a unha dedicación, ten que ter unha compensación económica por elo. E iso xa debería ser o básico. Sempre traemos a disputa política en esa línea, pero é a última vez que vou a falar deste tema. Para min están máis que justificados, porque sei que cada un dos meus compañeros e compañeros van facerse merecedores de todo esa compensación económica a cambio de todo o traballo que van a facer en esas áreas. Por lo tanto, sei que vai ser unha cuestión que a oposición vai sacar en máis dunha ocasión, pero por min o debate está pechado. E a partir de aí, sinceramente, señora Castro, os seus números a mí non me dan. Que tuvemos oportunidade de baixar o 10% da IBI, pero é certo que o Catastro en aquel momento, ano 2015, plantexou un mantemento do 10% da base imponible e iso foi unha opción que tomamos. Non baixamos o IBI, pero tampouco o subimos. Os veciños e veciñas seguiron pagando o mesmo que pagaban, por certo, durante o goberno do Partido Popular, o tripartito. O mesmo. E se queren, revisen. Outra cousa é que desde o Catastro se este facendo unha revisión catastral dos bens inmuebles base para o IBI e que aí veñan unhas subidas. Pero desde logo, desde o Concello do Grove, aparte, a cota municipal do IBI, levamos 4 anos sin tocala, exactamente igual que o resto das tasas. E miren, fala vostede da tasa de depuración de 270.000 euros. Quero recordarlle que no Grove hai unha depuradora en San Vicente. Quero recordarlle que temos unha cantidade de bombeos por todo a rede de abastecemento e saneamento de agua que estamos acometendo nós e que temos que soportar nós. Por lo tanto, solo faltaría que non tuviéramos ingresos para poder acometer todos os custos que a día de hoxe temos para todo o que é o servicio de abastecemento de agua, de saneamento e a depuradora de San Vicente. A maiores que nos veña a dar tamén, a maiores, que significarían 250-300.000 euros máis. Por lo tanto, unha de dúas. Ou a Xunta de Galicia se fai cargo desa depuradora, ou se fai... Non, perdón, unha de tres. Ou a Xunta de Galicia se fai cargo desa depuradora como nós defendemos, e vamos a pelear nun contencioso para que iso se faga así, porque hai exemplos de que a Xunta de Galicia está xestionando outras depuradoras en moitos concellos de Galicia, porque no Grove non? Punto 1. Punto 2. O Concello do Grove recauda para a Xunta de Galicia, para Aguas de Galicia, 400.000 euros cada ano. De eso non di nada. 400.000 euros que nós lle cobramos aos veciños e veciñas e van directamente á Xunta de Galicia. Na caixa do Concello do Grove non queda un céntimo. 400.000. Nós o que lle plantexamos á Xunta de Galicia é, bueno, se nós temos que recepcionar esta edad, e eu imagínome que aquí todos os grupos políticos do Concello do Grove estaremos de acordo, repito, espero que todos os grupos políticos do Concello do Grove estemos de acordo, se o Concello do Grove recada 400.000 euros a Aguas de Galicia, e aquí non queda nada, e a depuradora do Grove costou casi 6 millóns de euros e levamos máis de 15 anos pagando eses 400.000 euros, se os meus cálculos non me fallan, xa levamos recaudados 6 millóns de euros. Por lo tanto, os veciños e veciñas do Grove teñen amortizado a inversión que a Xunta de Galicia fixo no Grove. Que lle estamos pedindo a Xunta de Galicia? Deses 400.000 euros, deixennos aquí 250.000 para seguir nós xestionando a depuradora, e os outros 150.000 os seguimos mandando para Aguas de Galicia, porque queremos ser solidarios co resto dos concellos. Por certo, en todos os concellos de Galicia, Aguas de Galicia está recaudando esta tasa, e non vexo que en todos os concellos haya depuradoras. Donde están eses cartos? En algún sitio estarán. Bueno, pois nós vamos a pelear eso, porque nos parece de injusticia. Por qué? Porque nos parece de injusticia para os veciños e veciñas do Grove. Porque senón a terceira alternativa, señora Castro, cal é? Que o coste íntegro, o 100% da depuradora do Grove yo vamos a ter que repercutir a todos os veciños e veciñas do Grove. Por lo tanto, eses 300.000 euros a maiores que vai ter o coste de xestión da depuradora yo vamos a ter que repercutir nunha tasa
Se a Xunta de Galicia non acepta a nosa proposta, espero que cando traigamos a subida desa tasa, o Partido Popular do Grove levante a man a favor da subida desa tasa. Espero. E queda grabado. Queda grabado. Polo tanto, esa é a situación. Non me veña falando unha tasa de depuración que o Grove utilizamos porque temos un servicio municipal de aguas. É que faltaría máis. As cousas non se fan sin cartos. E o palleiro non se fai sin palla. A partir de aí, déficit da festa do marisco. Podemos entrar en miles de discusións. Saca vostede uns datos, nós lle podemos ofrecer outros. En calquer caso, sí, hai unha diferencia entre ingresos e gastos na festa do marisco de 100.000, 150.000 euros. Pero vou resumir claramente. Si retiramos todos os actos culturales que xeneramos na festa do marisco, a festa do marisco dá superávit. Dá superávit. E lle convido a calqueira dos presentes, a calqueira que vai a mañá na intervención, que solicite todas esas partidas da festa do marisco, e desde logo no próximo Consello Local de Turismo que convocaremos, ali lle faremos, como sempre fixemos estes 4 anos, detalle dos ingresos e gastos de todas as partidas, e se vostedes retiran eses 100 e pico mil, 160, 170.000 euros que dedicamos a actividades culturales, a festa do marisco do Grove dá superávit, porque o que recaudamos da venda de produto directa ou polo concesionario e os gastos que temos, cubren. Ahora ben, é unha decisión política ter ese festival de música. Por certo, o festival de música cada vez máis alabado dentro do Grove e fora do Grove, e por certo, non é un gasto, é unha inversión. Por qué? Porque gracias a ese festival de música que facemos na Festa do Marisco desde fai 4 anos, donde facemos un esforzo económico importante para atraer grupos de primeiro nivel nacionales e internacionales, nos permiten que se achegue a Festa de Marisco un público obxectivo que antes non viña, que é a poboación que vai desde os 25 aos 50 anos, aos 40 e pico anos. E agora veñen ao Festival da Música da Festa do Marisco e aproveitan e coñecen a Festa do Marisco. Polo tanto, ten unha función importantísima de promoción. E se non fan as contas, veñen por aí. En calquer caso, non me esperaba que as declaracións e as intervencións respecto ao orzamento 2019 de todos os partidos e os grupos políticos da oposición foran positivas respecto a isto. Nada din que levamos 4 anos de xestión, desa nula xestión que fai Cacabelos e os meus compañeros e compañeras de goberno, nada din que levamos 4 anos con superávit no orzamento municipal, nada din que levamos 4 anos con remanentes de tesorería positivos, nada din que levamos 4 anos donde melloramos a tesorería e por primeira vez a tesorería contable, o remanente de tesorería computado contablemente coincide co saldo bancario a final de ano, cousa que antes non había debido a un erro de doble contabilización, e iso o fixemos, ademais de todo o que fixemos, ademais ese resultado. Por certo, lles lembro que 2 puntos antes acabamos de aprobar unha conta xeral do ano 2018 que arroxa eses resultados que lle estou dicindo. Polo tanto, moi malos xestores non debemos ser. Tan malos non debemos ser, e aínda así facemos cousas na nosa vila. Polo tanto, en resumen, entendo perfectamente a posición porque é unha que non, os argumentos que nos dan non son os argumentos realmente convincentes para discutir ou botar abaixo os orzamentos, e sinceramente falaba o antes o compañeiro de Esquerda Unida de continuistas. Pois eu, permítame que lle colla tamén ese calificativo de decir que as súas críticas son tan continuistas como os últimos 4 anos sempre que traemos aquí o orzamento, exactamente iguales, non? A diferencia é que durante ese tempo nós vamos facendo cousas e a oposición se vai quedando en no continuismo da crítica, pero, como lle dicía antes, os resultados están aí, os feitos están aí, as inversións están aí, e o cambio que estamos facendo no pobo e na vila está aí. Se non sería imposible ter 10 conselleiros, imposible, se nadie o fixo en 40 anos, é imposible, e a xente non vota porque sí, a xente vota por feitos e por confianza na xestión e no que se está facendo. Así pois, eu reitero, esta é a nosa proposta do orzamento 2019 e que desde logo consideramos que é un orzamento que nos permiteu traballar estes 7 primeiros meses e que nos vai seguir permitindo traballar de aquí a final de ano, e procuraremos desde logo aquí a final de ano xa empezar a pensar no orzamento do ano 2020, do exercicio 2020, para dar maior xestión ao noso
ao noso a xestión e as actividades do noso Concello. Ben feita esta intervención, vamos a facer unha breve turno, segundo turno de intervención, por favor, pídolle brevedade, abrimos ese turno de intervencións e procedemos á votación deste punto. Señora Castro, por favor. Señor Cacabelos, eu os datos aos que me limito son os que nos pasaron vostedes, o sea, non me diga que teño outros datos porque o único que fixen foi coller a calculadora e sumar ingresos e restar gastos, o sea, non me vaya por aí. Festa do Marisco, parece que nunca se organizaron actividades culturais. Agora, vostede ven a descubrir que aquí na Festa do Marisco foron vostedes os únicos nos que facían actividades culturais. E me dice que si sacámoslo as actividades culturais que dá superávit. Home, eu penso que sempre as houbo e nunca houbo un déficit como os que vostedes nos teñen acostumados, francamente. Tema de taxa de reposición. Mire, señor Cacabelos, vamos a ver, corríxame se me equivoco, que eu o mellor non estou moi posta neste tema, pero, por exemplo, os policías locais non entran dentro dese tema, non? Non sei se o secretario me pode corroborar o tema de... Teño entendido que os grupos, os postos de emerxencias e incluídos os policías locais non forman parte dentro desa taxa de reposición, polo que teño entendido, non o sei. En todo caso, policías locais siguen sin estar adecuadamente contratados, seguimos tendo o mesmo problema, de feito que non se ven policías locais cando hai que velos. E o que me sorprende, señor Cacabelos, é que diga, o sea, vostede lle bote a culpa a taxa de reposición. Isto é como si os camiños están sin limpiar e claro, por culpa da taxa de reposición pois non limpamos os camiños, e me dice que non están dispostos a realizar subcontratas. Vamos a ver, vostede é o que presume de xestión, dicir, o que interesa é solucionar o problema, non ter os camiños sin limpiar, por poñer ese exemplo. Para iso é preferible non ter nada. Un xestor o que ten é que solucionar os problemas que surxen no pobo. Non me veña agora mesmo co tema da taxa de reposición cando ten medidas abondo, como, por exemplo, esas subcontratas para solucionar os problemas que ten no Concello. Eso se chama xestión, señor Cacabelos. Xestión. E o tema do IBI, volvo a reiterar que me dice que xa estaba do Partido Popular. Mire, cando o Partido Popular, que non o impuxo o Partido Popular, senón que foi imposto dentro do Goberno Central, igual que despois foi retirado dentro do Goberno Central, a conxuntura económica non era a mesma. Estábamos atravesando unha situación de crise que fixo que eso se aplicase. Polo tanto, non me veña agora que vostede, bueno, isto non me veña con que o IBI non o baixou porque consideraba que era mellor quedalo así. É dicir, foi o Goberno Central o que retirou esa proposta de manter ese IBI e foi vostede quen solicitou expresamente mantelo. O sea que non veña vostede con excusas. E con respecto a EDAR, mire, isto obviamente sería motivo dun debate específico con respecto a eso, e vostede me solta que a tasa de depuración que a están cobrando para a depuradora de San Vicente. Home, non solamente o digo eu, sino que a Xunta coincide en que vostedes están cobrando unha tasa que non tiñan que haber cobrado, que non teñen que cobrar durante estes 5 anos, que le van cobrando, que repito, le van cobrando aos veciños máis de 1 millón de euros. Polo tanto, tivo vostede a oportunidade, e xa digo, faremos un debate específico deste tema, porque sí que nos encantaría debatilo, tivo vostede a oportunidade de presentarse para decir todas as ou ratificarse nas súas opinións ou nos seus informes técnicos que tiñan, e sin embargo non se presentou cando lle foi solicitada a súa presencia. Vostede o que quere seguir é a mesma dinámica que ven seguindo durante estes últimos 4 anos, na de pelexarse con todas as institucións públicas, e estamos vendo que os próximos 4 anos van a seguir sendo exactamente na mesma liña.
Polo tanto, señor Cacabelos, non lance balóns fora, asuma a súa responsabilidade, de xestión, vale? Que bastante ten que decir en este tema. Moitas gracias. Moitas gracias, señor Otero. Bueno, seguimos pensando que non sei onde ve vostede eses orzamentos realistas, que o que di que se basan nos ingresos, cando hai puxen antes exemplos de ingresos maiores aos que están previstos no orzamento actual. O sea, que podía ter unha recaudación maior para invertir, por exemplo, en asuntos sociais onde se reduce neste orzamento, non? Como lle dixen antes. Ou en poñer prazas que di que non teñen, pero tampouco se contempla neste orzamento. Falaba de que as infraccións urbanísticas non hai persoal para poñelo a funcionar, pero tampouco se ve que se faga nada para poñer ese persoal. Porque recordo que levamos 2 anos co tema da RPT, 2 non, moitos máis, pero 2 insistindo dende 2 ou 3 insistindo dende Esquerda Unida, estábase avanzando que non había, que non tal, e agora parece que se quere xa ter esa RPT, pero sigue sin estar. E tampouco hai, parecenos moi mínimo o orzamento que se dispón para a RPT, porque falamos, creo que se contempla nesa RPT que se estaba negociando non sei se medio millón de euros de incremento a 10 anos. Creo que aquí se contemplan 15.000 ou 75, un pouquiño para poñelo en marcha. Sobre o da grúa, que raro que esta vez nos fale de que fai falta que non hai medios para poñela a funcionar, cando se chegou a conclusións en negociacións de que sí se podía poñer en marcha. Fala de poñela en unhas épocas concretas. A día de hoxe non está funcionando solo para levar vallas e botes de pintura polo Grove, e para quitar do mercado cando é necesario quitar algún coche. Tamén se está movendo para algún sitio. Entón non entendo eu como non se pode facer ese servicio. Lógicamente fan falta poñer a funcionar. Alegrámonos, cando menos, de que aposte polos servicios públicos. No fixo co servicio de limpeza de edificios municipais, que o externalizou, pero esperemos que non faga caso da proposta do Partido Popular, non se tire o servicio privado, senón que se continúe co servicio público. Sobre o do IBI, partamos da base que estamos ingresando cada ano, aumentando o ingreso de IBI. Cando hai unha moción, se non mal non recordo, do 2016 ou 2017, daquele entón do Partido Galeguista que estaba na corporación, que pedía a reducción do IBI ao 0,50. Lógicamente todos entendemos que esa é unha barbaridade, baixalo ao 0,50, pero era para sentar as bases para negociar coa oposición un porcentaxe óptimo para todos os veciños que non supuxera un incremento. E o que vemos é que sigue aumentando ano a ano o ingreso do IBI, pero en ningún momento nos sentamos para falar sobre eso. Sin querer afondar máis, sentaríame mal que o meu compañeiro diga que a nova Concelleira de Xuventude pondrá a funcionar o que está aprobado desde 2016. Daría a impresión de que non fixo nada a anterior concelleira cando no seu grupo, non? Entonces non considero que sea así. Non sei se me ven a mí a mente esa idea pola forma de expresarse, quizás o mellor equivocada, nada máis. Ben, gracias, señor Outeiro. Ben, desde o BNG sigue sin convencernos as explicacións do señor alcalde. Efectivamente, presume vostede de uns resultados positivos tanto de superávit como de remanente de tesorería, pero tamén é certo o que se acaba de decir aquí, que hai orzamentados postos de traballo que ou ben por xubilacións ou por outros motivos pois non se están cubrindo, polo tanto sempre ten que haber remanente. Simplemente vendo a tabla de salarios que hai no Concello, a tabla de personal e co persoal real que está prestando, que está contratado ou que está de funcionario. Polo tanto, hai un desfase anual moi importante que vai a provocar que sempre haxe ese remanente, dándonos, facendo só a conta desas máis de 10 postos de traballo
que se orzamentan en este orzamento, pero que non están cobertos por ninguén. Polo tanto, eses cartos sempre van a ser positivos para o Concello porque non hai ninguén que os cobre, porque non hai ninguén que ocupe ese posto de traballo. E, por outra parte, presume vostede de bo xestor, pero eu non sei que bo xestor pode presumir alguén no que este Concello ten a máis alta cota de endeudamento que tuvo na súa historia, con prácticamente 7 millóns de euros. Por lo tanto, non sei de que presume, nin xa lle digo, para min xa é impresentable traer o orzamento do ano 2019 o 30 de xullo. Non sei que bo xestor é un xestor que un orzamento, en vez de facelo antes de que comece o ano, como é de recibo, pois o trae o 30 de xullo un orzamento para 4 meses. Por lo tanto, señor Cacabelos, non vai a vencer, porque ten os votos suficientes para vencer, pero non vai a convencer. Nada máis. Bien, frase, iba a decir mítica, pero... bueno, sí, vamos a votar, pero teño que facer aclaracións, porque non é verdad. Primeiro, hasta me van a permitir que sea un pouco presumido e lles vou a permitir que a partir de aí engadan outro calificativo máis ao de mal xestor, mal negociador, absolutista, demagóxico, prepotente. Cacabelos é prepotente. Mira, eu vou dicirxe agora, é máis. Por qué? Porque lles vou a facer xa unha pregunta que lle solicito a calquer grupo da oposición que faga no próximo pleno. Enrogos e preguntas, ou se queren hoxe mismo, para que o Departamento Técnico do Concello de Grove lles conteste esa pregunta. E a pregunta é: por que non se pode contratar máis personal no Concello do Grove? Como a resposta política que eu estou dando non lles convence, o da taxa de reposición creen que é unha excusa, o tema da RPT que non é unha panacea, e lles vou dicir máis, pregunten, e se aprobamos a RPT poderemos incrementar o número de plantilla de empregados, podemos contratar máis personal? E eu non lles vou contestar, voulle pedir que os técnicos do Concello de Grove lle respondan a esa pregunta, a ver se así lles convenzo. Porque parece ser que non son capaz de convencerlle e non é excusa. Isto é o que temos que cumplir os concellos. A administración xeral, tanto estatal como autonómica, como provincial, como local, pero que nos afecta a nós directamente aquí no Concello do Grove. E ese é o problema que xa les digo, levamos 4 xuntas de goberno debatindo, porque queremos darlle solución a eso. Claro que ás veces acudimos a contratación externas, claro que sí, e cando non nos queda máis remedio, pero non é a política que nós queremos levar adiante. Hai unha política onde nós defendemos os servicios públicos por encima de todo. Se non podemos, lóxicamente non queda outra vía, acabaremos acudindo á externalización de determinados servicios e determinadas áreas. E, polo tanto, señor Otero, a RPT non é a panacea. Incluso aprobando a RPT, eso non significa que ao día seguinte podamos contratar máis personal. Hai outras normativas, outras leis que temos que cumplir, outros requisitos, outros condicionantes xurídicos. Se non vostedes non creen que con unha taxa de por riba do 70% de interinidade, de temporalidade no Concello do Grove, que hai xente que leva 15 anos traballando no Concello do Grove e ainda non é fixo, vostedes pensan que non estaríamos por esa labor? Todo o contrario. Pero a día de hoxe non somos capaces e non son excusas. É a realidade. Por certo, falando IBI, pero por que non falan da taxa do lixo? Non a revisaron? Pois eu vou dicir, na taxa do lixo aparece na partida de ingresos unha reducción de 40.000 euros. Que llevamos a repercutir a todos os veciños e veciñas no seu recibo. De iso non falan nada. 40.000 euros. Que, claro, sí, déixeme, estou na posesión da palabra. Sogama por qué? Porque os condicionamentos que Sogama pon para facer esa rebaixa o Concello do Grove, gracias ás actuacións que levamos facendo fai 4 anos nos compostaxe en un novo sistema de recollida de lixo, Sogama o acepta e por iso nos aporta esa rebaixa. Non é porque non fixéramos nada, non é que chegou Sogama que pola varita máxica nos di ala, rebaixa a todos, non. Hai unha serie de concellos que cumplimos uns condicionantes que podemos suscribir un convenio, por iso Sogama nos rebaixa. Eso é a consecuencia e iso se chama xestión. Miren que bonito, eso se chamase xestionar. Pero bueno,
igual non temos o mesmo concepto de xestión. E, por suposto, primer punto, a Policía Local temos solicitado 3 axentes a Academia Galega, quero dicirlle que as vacantes dos axentes de policía se produciron unha a finales do ano pasado, un axente que colleu plaza en Vigo e 2 marzo deste ano. 2, pola xubilación, polo decreto da Policía Local que se permite xubilarse anticipadamente. E iso xa o temos pedido, solicitado, e agora depende da Academia Galega de Seguridade cando nos aporte estes 3 axentes porque está no período de selección. E por último, non vou a negar nunca que houbera actividades culturales. Isto non é o maximalismo, pasamos dun extremo ao outro. Claro que houve actividades culturales da Festa do Marisco. Nos o que destacamos é que o programa de festival musical da Festa do Marisco que puxemos en marcha desde o ano 2015 dou un cambio radical o que eran esas actividades culturales. E iso xenera un coste porque además querolle lembrar que grupos de primeiro nivel nacional e internacional, e se non revise o cartel deste ano, os facemos totalmente gratuitos, non cobramos entrada por eles, por lo tanto non temos forma de recuperar a inversión que facemos en esa área. Se cobráramos entrada, recuperaríamos eses cartos, pero como consideramos que son unha inversión para atraer máis xente e para rexuvenecer a Festa do Marisco, facemos con todo criterio. E xa lle adianto que este ano vamos a volver a ter un déficit, xa lle adianto, porque esa área cultural nos vai arroxar 160-170 mil euros de gastos. A cambio deso, traemos unha programación de festival que esperamos entrar no circuito da Diputación ou da Xunta de Galicia e que recibamos algún tipo de subvención por esas cuestións. Si eso o reducíramos a mínima expresión, non significa eliminar as actividades culturales, lóxicamente teríamos mellor resultado, pero mire, lle aconsello que revise os resultados da Festa do Marisco durante o goberno do Partido Popular, que seguramente vostede ten a información das contas da Festa do Marisco, cousa que nós en 4 anos fomos incapaces de obter. Durante 4 anos de xestión do Partido Popular, 2011, 2015, incapaces, e mira que o preguntamos en este pleno, de obter esas contas. Revisen tamén eses déficits, porque é importante telos en conta. En definitiva, non nos vamos a poñer de acordo, pero este goberno estamos convencidos que este é o mellor orzamento que a día de hoxe podemos presentar, dadas as circunstancias e a situación económica que temos. Polo tanto, sometemos a votación este punto do orden do día, que é a aprobación do orzamento 2019. Votos a favor, abstencións, en contra, apróbase por maioría. E non habendo xa máis puntos que tratar, temos unha moción de urxencia presentada polo Partido Popular. Polo tanto, solicitarei ao defensor ou defensora oponente desta moción que nos traslade o porqué da súa urxencia, porque temos que votala, e a partir de aí, se se incorpora, a trasladaremos a debate. Xa está? Sí. Propoñemos unha moción de urxencia en relación cos atascos de tráfico no retorno de playas que está habendo sempre, porque isto non é unha cousa que sea deste ano, é de toda a vida. Cando se xuntan unha boa climatología e o fin de semana, aglomeranse unha cantidad de coches xa desde San Vicente hasta a salida do Grove, e iso provocou uns atascos de tráfico. Propoñémola de urxencia porque, con independencia de que se pidan infraestructuras ou calquer outro elemento para o futuro, a realidade é que cando o próximo fin de semana ou cando volva a haber unha climatología boa, vamos a ter outra vez atasco aí. Entonces, a proposta que queremos, a urxencia ven por aí, non sei se hai que ir por... Sí, primeiro, ben. De acordo, votamos, polo tanto, esa urxencia, creo que tenen todos os grupos políticos temos copia desta moción, e despois debatimos a moción, non? Polo tanto, para incorporar ao orde do día, temos que aprobala por maioría absoluta, votos a favor de incorporar a urxencia, aprobámoslo por unanimidade, polo tanto, ahora sí, lle cedo a palabra para a defensa da propia moción. Gracias. Pois, ben, o que estou dicindo xa o explico tamén na presentación, de forma habitual, porque xa é unha cousa de forma habitual,
pois a afluencia masiva de usuarios e vehículos ás nosas praias na nosa península pois fai que se provoquen retencións e atascos bastante importantes, incluso de varios kilómetros. O último que tuvemos pois foi, témolos habitualmente, xa desde San Vicente, desde a zona de San Vicente, porque os coches vanse retendo nas diferentes interseccións e rotondas que vai habendo, non? A verdade é que isto prodúcese, como poño na moción, porque recibimos, afortunadamente, usuarios nas playas de todas as partes de Galicia, non solamente da provincia de Pontevedra, sino de outras partes. E incluso, bueno, pois iba a decir, o Grove, como é unha península, evidentemente todos os coches teñen que salir polo mesmo sitio. E como se, ademais, hai un tramo de salida que pode ser desde as 6 da tarde hasta as 9 da noite, en ese tramo de salida xúntanse todos os coches e fai que se atasquen fundamentalmente aquí no Grove, pero bueno, despois ese problema trasládase despois probablemente á vía rápida, pero en principio a verdade é que a cola chega hasta aquí. Entonces, esta é unha realidade geográfica. A idea, o que propoñemos desde o Grupo Popular é, reunirnos cos representantes da Dirección General de Tráfico, coa Guardia Civil de Tráfico, con carreteras da Xunta, para intentar darlle resposta a este problema aos usuarios que van a ter o problema xa no mes de agosto. Hai unha realidade que é que as ciudadanos van a ter un problema. Cal é a cuestión? Nunha situación destas, cando te ves nun atasco, cando te ves que estás ali 1 hora, ou hora e pico, ou 2 horas, e non ves tampouco ningún servicio público que este cerca, dá a impresión de que estás solo, de que nadie lle preocupa e que nadie lle importa. Eu creo que poderíamos facer un xesto de solicitar esta reunión de urxencia con estes servicios para demostrar, por unha parte, que o Goberno do Grove e a Corporación do Grove nos importa que a xente este aí atascada. E se podemos darlle unha solución, non sei, pois con agentes, movendo, eso que o digan os técnicos, as persoas que levan eso, pero a idea sería que os ciudadanos non se sintan de alguna maneira abandonados, senón que sea entre comillas, na carretera, pasando, pois, ao mellor, para salir desde San Vicente, por exemplo, desde San Vicente do Mar, chegar ao mellor hasta a rotonda da salida do Grove ou hasta a rotonda que vai a vía rápida, ao mellor son 1 hora e media ou casi 2 horas moitas veces. E a idea que planteamos é tratar de evacualos do que é o término municipal do Grove, mandalos para a vía rápida, e que se encha a vía rápida de coches, pero que a xente non este retida no noso término municipal. E para iso probablemente habrá que tomar medidas non só no Grove, sino tamén nas incorporacións que hai en Sanxenxo, donde empeza xa a haber dúas vías de circulación. Este é un poquinho o planteamiento do que queremos propoñer. Moi ben, entonces, feita a exposición da moción, señor Otero. Sí, vou a ser breve porque, a pesar de que non vai haber eleccións en breve ou sí, seguramente o señor alcalde vai se estender bastante neste aspecto. Estando de acordo co fundamento da moción, co fondo da moción, lóxicamente hai que buscar vías de saída para os atascos que existen no Grove. A solución non pasa só por isto, pasaría polo desdobre da autovía, que levamos anos e anos reclamando, que sería a solución máis axeitada, que seguramente tamén se sature, pero axeitaría moito a saída dos vehículos, das praias da Lanzada e dos vehículos do Grove e incluso no Haya os que queran coller para a vía rápida, non? Si é certo que, polo que teño entendido, creo que neste ano ainda non se fixo ningún operativo da Garda Civil como outros anos, dividindo os carrís en 2 de saída, 1 de entrada. Creo que non se ten feito, cousa extraña, entonces si que considero axeitado a proposta, pero vanme permitir que faga unha proposta de inclusión dun novo punto, si así o considera o ponente e incluso o resto dos grupos, que era incluir un terceiro punto que fora solicitar tamén reunión dos grupos municipais da Corporación co Consellería de Infraestructuras e Mobilidade co fin de tratar o desdobre da vía rápida. Creo que poderíamos aproveitar esa tal e intentar xa solicitar unha dobre reunión
entre todos os grupos, porque creo que incluso, a ver, a forma de facer de presionar é máis de toda a corporación que incluso dun partido propio, ainda que teñan a maioría, lógicamente xa van con un peso, pero se vamos toda a corporación creo que é máis axeitada esa reclamación, non? Entón, deixo aí esa proposta en riba da mesa para que se queren incorporalo. Espera, despois facemos turno de intervención e despois o poñente valorará. Louteiro. Sí. Ben, desde a nosa parte estamos bastante de acordo no que se expón na moción, pero bueno, as valoracións que facemos é que efectivamente as infraestructuras son as que son, e cando o volumen de vehículos sobrepasa o que as infraestructuras poden soportar, pois producen atascos, é algo normal. Si toda a xente que hai un domingo pola tarde en todas as praias do Concello do Grove se poñen de acordo todos para sair ao mesmo tempo, pois é imposible dar saída a todo eso. Máxime, como se dixo aquí, cando o tramo desde Sanxenxo ao Grove é o único tramo de vía rápida de Galicia que está sin redoblar. A min pareceme increíble o castigo que non merece o noso Concello e que está levando, que sendo esta a primeira vía rápida que se fixo, e despois se fixo a do Barbanza e a do Morrazo, a do Barbanza e a do Morrazo xa están desdobladas hasta o final, esta desdoblouse hasta Sanxenxo, e que pasa co tramo até o Grove? Por que se está castigando desde a Xunta de Galicia ao Grove? Por que? Entón, eso é unha boa pregunta que desde o Partido Popular pois podíamos facer aos representantes da Xunta de por que xa se pode chegar ou están arrematando as obras para chegar ata Cangas, unha vía rápida que se fixo moito máis despois, ou se pode chegar ata Ribeira, que se fixo tamén moito despois, e aquí, que foi esta vía dos Alnés, que foi unha das primeiras que se fixeron, se desdobla só hasta Sanxenxo. E os do Grove debemos de ser cidadáns de outra comunidade autónoma ou de terceiro ou de algo así, que non estamos esperando que con un proxecto xa feito desde hai seguramente máis de 10 anos, non sei se xa estaba feito no 2007 ou por aí, quero recordar, que repasar eu, porque había unha parte que collía no Concello do Grove, que era xusto nas Salinas que hai na curva da última rotonda do Grove, onde sai o regato que fai de divisoria entre os dos concellos, pois aí, pois nesa ampliación, pois collía aí unha parte, entonces estivera en exposición aquí no Concello o proxecto, o resto, por si que corresponde todo ao Concello de Sanxenxo, pero estamos aínda esperando por eso. Despois, por outra parte, tamén ao mellor había que facer unha campaña de educación dos condutores, tamén non estaría mal, de que en vez de estar unha hora pois metido nun coche, pois poden estar tranquilamente unha hora pois tomando algo nun dos negocios que o Grove ten de hostelería, e cando escalonadamente vai baixando o tráfico, pois collelo o coche, sabes? Eu non sei, debo ser medio extraterrestre, pero eu cando vexo un atasco así descomunal, o primeiro que fajo é buscar un sitio onde aparcar e pois por disfrutar e coñecer pois algún sitio de hostelería ou algún tal, e non estar aí nun coche pois mirando para o de adiante para non darlle a aceleróns e a frenazos. Entón, ao mellor teríamos tamén que facer un pouco dese tipo de convencimento da xente, de reeducalos para que non se poña todo o mundo de acordo en querer sair ás 8 da tarde da praia e estar en caravana consumindo combustible con todos esa morea de motores en funcionamento, a aceleróns e frenazos. E entón, efectivamente, algo hai que facer, porque non é de recibo que no século XXI siga pasando eso, e o que sí tamén demandaría a maior que cando ocurren eses tipo de atascos, efectivamente, inda que non sexa máis que un pouco de consolo, pois que algunha autoridade pois circule por ali ou sexa visible, intentando axilizar nas rotondas ou nos cruces, porque, polo menos, pois efectivamente, parece que hai alguén pois
supervisando e intentando que a cousa non fora a maiores ou que podía ser peor do que está sendo, ainda que xa o sea, pois polo menos que non sean só os propios condutores que os que teñan que aturar esa situación. E por a nosa parte máis nada, se se pode mellorar a moción con novas aportacións e están de acordo os poñentes, pois a nós vai nos ben. Moitas gracias. Moitas gracias, pois presumía ou adiantaba o concelleiro portavoz de Esquerda Unida que me iba a estender. Eu xa tiño falado moito do tema do desdobramento, despois se me acusa de que o que fago é pelexar con todo o mundo e que non sei xestionar, non? Pero claro, é que non me resisto a dicir que eu no ano 2010, quero recordar, 2010-2011, tuve unha reunión con daquela conselleiro de Infraestructuras, Agustín Hernández, que se comprometía expresamente a que o plan que estaban diseñando, chamado Plan MOVE da Xunta de Galicia, a desdobramento da autovía vía rápida en este tramo hasta o Grove, se iniciaría como actividade, como acción prioritaria no ano 2015. Vai alá o ano 2015, van 4 anos máis e seguimos exactamente igual e non temos ningún tipo de noticia. Eu creo que esa é a cuestión importante de fondo, non? Que é a infraestructura de chegar aquí ao Grove, que non vai a ser a solución definitiva, pero sí pode aliviar de forma importante todo este volumen de tráfico que se xunta en unhas horas determinadas para vir á playa. Por certo, paréntesis, e iso que o turismo no Grove vai a menos, según acabamos de escoitar aquí por parte da voceira do Partido Popular. Cerro paréntesis. Dito isto, non temos ningún problema en apoiar a moción, porque toda axuda é boa, é dicir, é unha situación que creo que a nadie nos gusta, que estamos sufrindo todos e que, desde logo, non é a mellor imaxe para un pobo que quere ser referencia turística a nivel internacional. A accesibilidade, en este caso viaria ao Grove, ten que mellorar. Eso pasa principalmente por un problema estrutural de fondo que é o desdobramento e outro, por suposto, pois na coordinación, na control, no apoio de tráfico, polo tanto nunca está de máis. Nós temos falado isto coa súa delegada do Goberno, pero volveremos a falalo e polo tanto non temos ningún problema en apoiar esta moción e, desde logo, solicitar a subdelegada do Goberno e os responsables máximos na provincia do tráfico, en este caso o Guardia Civil de Tráfico, pois trasladarlle o problema que estamos tendo, que eu creo que todos somos conscientes e que tamén ás veces igual non ten fácil solución, pero bueno, que calquer tipo de axuda benvida sea, porque a necesitamos claramente, sobre todo despois de ver como este fin de semana pois temos unha colisión de 7 vehículos xenerando outra vez noticias negativas na nosa vila. E apoiamos tamén a proposta de Esquerda Unida de incorporar o terceiro punto, porque a nós nos parece fundamental. Nós levámoslo demandando fai moitísimos anos e desde logo non queremos, seguiremos pelexando, entre comillas, ou demandando, solicitando a Xunta de Galicia que desde logo ten que mirar para o Grove. Eu ás veces, claro, me acusarán de que son moi mal pensado, pero ás veces o refrán di eso, pensa mal e acertarás. E ás veces hai que chegar a un simple conclusión que seguramente non se aceptará e xenerará críticas por algúns dos presentes, pero eu cada día estou máis convencido que non interesa moito facer infraestructuras no Grove, porque entonces o Grove sería un referente turístico internacional e nos poñeremos en primeira fila respecto a outros concellos que están perdendo determinadas posicións. Cada día estou máis convencido, un desdoblamento, un porto deportivo e unha mellora de infraestructuras no concello do Grove, e o Grove pasa a ser un referente internacional. E o que non este convencido deso, desde logo, creo que sería bo que analizara, porque eu sí estou convencido que o turismo no Grove vai a máis, que vai ir cada vez con máis calidade, cada vez con máis inversión e que cada vez con máis referencia. Ahora, temos que ter as mellores dotacións, cousa que no Grove carecemos. E eu non me cansarei de pelexar no sentido de defender os intereses de todo o pobo do Grove. Así que digo que vamos a apoiar a moción tal como está redactada, e se o ponente, o Partido Popular, está por incluir o punto terceiro que propón Esquerda Unida, tamén vamos a apoiar esa moción, porque nos parece un punto que enriquece a moción e que ademais é necesario. Aquí hai
unha parte que é a subdelegación de goberno e a Dirección Xeral de Tráfico e a outra parte que é o propietario e o titular da vía que é a Xunta de Galicia. E aquí temos que colaborar todos. Lamentablemente, os únicos que non temos ninguna competencia en ese tramo do que estamos falando é o Concello do Grove, porque ademais, como se acaba de dicir, está en outro termo municipal que non é nin no Grove. Por lo tanto, a veces parece que a queixa simple é o único recurso que nos queda. Cuestión, por outra parte, triste. Así pois, ben, cedo a palabra ao poñente. En primeiro lugar, temos que debatir se se incorpora ou non o que acaba de propoñer Esquerda Unida. Habrá que votar esa inclusión se o Partido Popular quere, se a rexeita xa non. Se a incorpora, pois quedaría incorporada esa moción modificada e despois procederíamos á súa votación. Señor Otero. Bueno, pois por parte nosa non hai ningún inconveniente en incluir a proposta de Izquierda Unida. Efectivamente, o objetivo primario sería atender o problema inmediato do próximo atasco, pero non cabe duda que o secundario é solicitar as infraestructuras necesarias para evitar que isto se vaya producindo no futuro, e, por lo tanto, sí que nos parece adecuado incluir este apartado. Tamén recollemos o guante do señor Outeiro no sentido de que sí que hai que facer recomendacións aos usuarios da playa e habría que dicirlles que paren a tomar unha cerveciña. Non sei se os de tráfico estarían moi de acordo con nós, pero desde logo recomendacións á xente. Eu bebo sin alcohol, por eso che digo, non hai ningún problema. Quero dicir que pola nosa parte non hai inconveniente ningún en incorporar estas. Vale, aclaración do secretario. Que, como o poñente que acaban de aceptala, se incorpora o punto, pero para recollela na moción aportación dos termos exactos de cal. Sí. Se me dá copia do escrito xa. É solicitar unha reunión dos grupos municipais da Corporación con Consellería de Infraestructuras e Mobilidade co fin de tratar o desdobre da vía rápida. Non sei se mandillo de o tramo de Sanxenxo Grave ou necesario. Pero bueno. Deixamos constancia. E despois esa redacción se completa. Exacto. Exacto. Non teña coñecemento exacto do asunto que se vai aprobar. Ben, polo tanto, procedemos a votar a moción presentada polo Partido Popular coa incorporación dun terceiro punto, que é a redacción que nos acaba de ler o voceiro de Esquerda Unida. Votos a favor? Polo tanto, queda aprobada por unanimidade. Non hai máis mocións de urxencia. Tratamos, polo tanto, ahora rogos e preguntas. Xa sei que me van a debatir e que me van a criticar. Lembro, o pleno remata sí ou sí ás 00 horas, son as 23:11. Levamos tempo sin rogos e preguntas. Intuyo que algunha vai a ver. Polo tanto, iniciamos este punto. Rogos e preguntas. Todo aquel que quera falar, por favor, que pida palabra, señor Otero. Bueno, instamos ao Goberno a que solicite da Xunta de Galicia a limpeza dos beirais das rúas da súa titularidade, porque está claro que non están limpos ni en bo estado, pero do mesmo modo tamén que se inste a Diputación a limpeza das súas, pois só falta pasar, por exemplo, pola Estrada do Conde, onde a maleza e a falta de limpeza é visible, e que o propio Concello faga a limpeza das súas rúas, porque é sobrado o mal estado en que están a maioría, e sobre todo por mor da maleza, pero tamén por falta de limpeza, sobre todo no extrarradio, xa non só no casco urbano, que parece que é onde se centra toda esa limpeza, non? Tamén instamos a que se arranxe o máis axiña posible, xa non tiñan que estar en ese estado os parques infantís. O do Corgo é lamentable que estean 2-3 elementos encintados porque están rotos e son perigosos para os usuarios, o mesmo que en Terra de Porto tamén hai varios elementos. E temos constancia de outros parques que tamén teñen elementos en mal estado. Tamén solicitamos a reposición dos paneis informativos estes que existen por diferentes puntos do Concello. Teñense reposto algúns, pero, por exemplo, hai na Xiradella, Punta Moreiras, o Monte Central, Condeedra, a entrada da Toxa, paneis informativos que existían, que están queimados polo sol, rotos, entón que se repoñan
porque, lógicamente, en pleno Obrán, con todo este turismo, a imaxe é lamentable. Meloxo, antes falaba de Meloxo como a olvidada dende aquela obra, e así é porque só falta, hai que percorrer as súas rúas para ver tamén a maleza como invade a maioría dos camiños e as rúas dese barrio, e o mirador que xa temos solicitado en algunha ocasión o seu arranxo, que son espacios públicos, igual que son no Corgo, en Confín ou en Terra del Porto, tamén son espacios públicos para os veciños, e ese necesita unha reparación. Gustaríanos saber cal é o custo real do skatepark, porque tras as modificacións que xurdiron, as paralizacións, cambios de obra, o sea, de execución de obra, e agora vemos que nunha ata de Xunta de Goberno desta mesma semana, lógicamente aprobado anteriormente, o cal cheganos tarde esa información, hai adjudicados o proceso de adjudicación de 3.555,95 euros para proxectores e iluminación. Pensamos que estaba incluído xa no proxecto completo, pero parece que non, seguimos sumando. Entón queríamos saber ese custo real dese skatepark, se é posible que se nos pase por escrito, para ter guardado. Tamén unha información, porque o pasado 7 de xuño, creo que se non me equivoco, saiu unha nota de prensa onde a concelleira de Medio Ambiente informaba de que daba 10 días de prazo aos veciños para limpar as súas fincas, senón que se sancionaba, que nos iba a dar información que nos iba a avisar aos veciños, senón que xa se daban por avisados con esa nota de prensa ou ese bando. Pero teño constancia de veciños que se acercaron esta mesma semana ao Concello para denunciar a veciños que non limpan as súas fincas e que non poden actuar porque teñen que informar e facer os procesos legais de información. Entón, é contradictorio esa denuncia de hai casi un mes prácticamente, casi 2 meses, 7 de xuño, e a realidade que existe, non? Entón, gustaríanos que se nos aclarase ese asunto. Quixéramos saber cando se nos vai facilitar a documentación que pedimos por rexistro. Aparte pedimos que se nos mandara e se non se nos dixera cando podíamos pasar a recollela ou a visualizala, e non se nos respostou. Custo da reforma do paso elevado da Praza da Riba, xa hai, desde aquel momento estamos esperando por esa información. Gastos detallados da viaxe e presentación da Festa do Marisco en Holanda, e tamén pedimos, creo que xa tamén foi feita por rexistro, agora estou en dúbidas, a documentación do Pexón. Pois vostede mesmo aprometeu en campaña electoral que nos vindeiros días, non sabemos cantos son esos vindeiros, como decía o señor Eladio moitas veces, os días, semanitas, bueno, pois gustaríamos ter esa documentación actualizada do Pexón, que supostamente xa está, que se nos facilitara a todos os grupos ou da oposición. Queramos saber, hoxe vimos unha pequena noticia por difusión de todo o Grove sobre sanidade, pero que se vai facer ou por que non se reúne os grupos da oposición ou da corporación para actuar sobre a problemática existente no noso Concello, no Centro de Saúde, porque isto xa é grave. Antes das eleccións reuníamonos, salimos a manifestacións, concentracións. Parece que se quixo aproveitar un pouco políticamente ou electoralmente esa situación, entón, a vista dos acontecementos de que non se está poñendo en riba da mesa, entón queremos que se faga algo, se pode ser de todos mellor que unilateralmente. Por último, quixera falar sobre o tema dos puntos morados. Lógicamente puxeron un punto morado, abro aspas, porque un punto morado ten que ter un técnico de igualdade, ten que ter, se é posible, sanitario, psicólogo e voluntarios con formación en igualdade. O que se puxo foi unha mesa de información, non nos parece mal, pero non é o que se vendeu na prensa. Na prensa vendeuse que había un punto morado con persoal reglado, o sea, titulado, e foi mentira, era persoal titulado nas súas áreas, pero non en igualdade, nin con unha formación básica de igualdade, que podía provocar que a xente pensara que era un punto de atención en caso de violencia de xénero e que se atopara con rapaces que non sabían como actuar.
vamos a chamar a policía local a toda a presa, pero que non solucionarían a situación que debe solucionar. Boten a vista ao Albariño, ao Tinto, Cambado, Ribadumia, Vila García, incluso nas festas da auga, donde sí existe ese puntos e donde se fai unha formación aos que queren participar como voluntarios, que non desquita o personal que ten que estar propiamente no punto morado. Entón, encamiño a que traballen para a festa do marisco, para poñer realmente un punto morado por fin, e a mesa informativa non está mal, pode usar para San Xoáns, San Martiños, festas menos de menos aglutinamento de xente, pero agradeceríamos un punto morado como debería ser nas festas de multitudinarias. Nada máis. Gracias. Moitas gracias, señor Outeiro. Sí, nos queríamos facer varios rogos que son moitos xa renuentes no pleno. Un era preguntar pola situación da Torre de Escuredo, se houve algunha modificación no seu estado ou se houve algún avance ou algún cambio na situación lamentable na que se atopa. Sabemos que houve tarefas de limpeza dentro da finca, pero hai unha moción aprobada por este pleno e tratouse en varias sesións no que se informaría a todos os grupos e facer un seguimento conxunto e queríamos saber se hai algunha novedade ou algún avance na súa recuperación. Despois tamén con respecto á desafectación dos terreos portuarios daqui da zona do Corgo con Porto de Galicia, pois tamén había certos acordos para tamén levar a cabo unha comisión e manter reunións e etc. Entón queríamos saber tamén en que se avanzou algo ou ao contrario, se retrocedeu, quizá. Tamén recibimos moitas queixas polo carril bici. Isto xa é unha cuestión xa. O carril bici que vai polo interior da estrada costeira que vai desde a Lanzada a San Vicente do Mar, donde hai moitas raíces que fan que haxa caídas de ciclistas e sexa perigoso circular por el. Bueno, xa sei que é unha estrada que é competencia da Xunta de Galicia, pero supoño que o mantemento e o estado das beiras rúas, etc., pois correrá a cargo do Concello. Por outra parte, o Concello debería de combinar a Xunta para, se é competencia exclusiva da Xunta, de que levar a cabo esas reparacións e, sobre todo, sinalizar os sitios onde é perigoso circular para que non haxa accidentes e haxa que lamentar males maiores. Despois tamén recibimos moitas queixas porque na estrada que vai desde a Ciradella hacia o sanatorio, a que pasa por onde está o Punto Limpo e o Conda Edra, pois debido a continua o tránsito de grandes vehículos voluminosos, de vehículos pesados e camións que van para a zona empresarial ou industrial que hai aí, pois a carretera é escasísima para cruzarse. Xa dous vehículos normales pois teñen que medirse, pois cando pasa un vehículo destes é imposible circular por aí. Por lo tanto, hai que sinalizar e pois urxentemente facer algo con esa estrada e intentar ampliala e intentar que pois non sexa un perigo. Unha estrada que por outra parte non ten iluminación e non ten línea divisoria, non ten os mínimos servicios, é unha pista forestal que está agora servindo de entrada de vehículos industriais de mercancías e é un perigo en toda regla. Despois tamén nos preguntan e recibimos moitas queixas polo tema dos socorristas, porque parece que hai que está mal atendido o tema dos socorristas e, por exemplo, pois a min chama a atención que na praia da Lanzada pois donde fan frontera o Grove máis
Sanxenxo, pois que nun lado pois dispoñan de socorristas, este moito máis coberto, e a parte do Grove pois queda un pouco como que parece que en precario. Entón, tamén queríamos ver como está a situación e que posibilidades de mellora ten. Moitas gracias. Moitas gracias, señor Torres. Sí, eu só quería falar de 3 puntos, algúns deles xa foron comentados por Esquerda Unida. Primeiro, tema de maleza. Bueno, como comentou Esquerda Unida, pois, houve un requirimento por parte do Concello para que os veciños limparan as súas fincas, pero eu quero poñer 2 exemplos de fincas que son do Concello que están sin limpar. Unha finca existente en Boivas, en paralelo á Estrada do Conde, e a antiga escola de Ardia. Polo tanto, así que como convida o Concello aos seus habitantes a limpar as súas fincas, tamén o Concello debería dar exemplo. Por outra parte, varios veciños me dixeron dos pivotes da Rúa da Praza que foi reformada a rúa, e isto sale a colación tamén, porque esa rúa creo que é competencia da Xunta tamén, e sin embargo foi feita polo Concello do Grove. Pois eses pivotes, que xa que se reformou a rúa, que botaban de menos que non se puxeran uns pivotes novos. Eu creo tamén que había unha moción que presentara eu en que se decía que realmente os pivotes creo que teñen que ser plásticos e non de ferro para antecaídas de motoristas e ese tipo, para que non causen danos. Ben, eles refírense a que, que se adecenten un pouco os pivotes existentes, pois ben pintándoos ou adecentándoos. E despois, con respecto, queixanseme varios veciños, con respecto á limpeza no Concello en xeral, que se queixan que nunca como este ano tan mal limpo estuveron as aceras e todo o casco urbano do Concello do Grove. Foi casualidade, pero este domingo pois a propia concelleira de Obras estaba limpando a acera diante do seu hotel, demostra que realmente pois falta un pouco de limpeza en toda... o color víase ben como cambiaba. Nada máis, moitas gracias. Moitas gracias, señora Castro. Afondando neso que dice da limpeza, é certo, a zona do rural polo menos está que dá pena, xa sei que vostede non está pola labor das subcontratas, pero haberá que facer algo, non, para dar unha imaxe adecuada nun pobo como é o noso, que é turístico. E despois co tema de non sei se se acordará que lle había sacado unha foto das farolas estas, que recordará que están na rúa, na estrada da Lanzada. Agradecerlle que 2 ou 3 días máis tarde de repente apareceron todas as cubertas, non sei como chaman, os capuchóns das farolas totalmente repostos, que os sacaron, por certo, debeu ser daqui da avenida Luís Casais. Xa facerlle unha petición que polo menos os postes en sí que sacaron dai, pois que además estaban moito máis novos, que polo menos repoñan os que faltan nesa estrada. E aparte recordarlle que ainda hai creo que 12 farolas que ainda non funcionan das 158 existentes. Con respecto na Rúa da Graña, na entrada está moi perigoso a parte da dereita, vindo dende a avenida de Teniente Domínguez, os pivotes que quedan á dereita, que hai un precipicio que calquer día temos unha desgracia, e a verdade é que deberíamos poñer algo aí, un muro ou algo que limite eso, porque como veña alguén, esos pivotes disuasorios sí, pero non van a evitar esa desgracia. Despois me pregunto, hai unhas señais que foron colocadas xa hai uns meses e tal, na carretera da Diputación entre a zona de San Vicente do Mar e San Vicente do Grove, que aínda siguen coas bolsas de basura postas tapándose. Non sei se iso era
motivo de que non sei por que siguen aí, o sea, as plantaron aí coas bolsas de basura postas e ainda hai algunhas que as teñen postas. Decir tamén que bueno, a Xunta de Galicia, non sei se señor Otero decía da limpeza das estradas e tal, eu polo menos estes días estou vendo a operarios da Xunta limpando, polo menos teñen limpo a carretera hasta Raeiros, polo tanto algo estás a facer. Tamén pediría a actualización da páxina web no que é a área dos presupostos e as contas, porque un pincha encima dos presupostos e aí sale de todo menos os presupostos. Fíxense, non me acordo agora que ano era e tal, pero hai 2 anos en concreto que non salen o que son os resumes de liquidación que se están poñendo nos outros, non? Entón, xa que é un tema de transparencia e ao que calquer veciño pode ter acceso, que polo menos estén actualizadas esa documentación. Igual que as festas do marisco, que ainda faltan as contas do ano pasado. Despois, na calle Boivas, preguntarlle á señora concelleira se xa se dou unha volta por ali, que creo que non sabía onde estaba, a petición que fixo o voceiro do Partido Popular anterior, que había na rúa, hai unha especie de socavón que está a punto de, bueno, cada día se vai afondando máis a parte do lateral da dereita, e o mellor tamén podemos chegar a ter unha desgracia como eso non se atalle canto antes. E aparte tamén recordarán tamén que lle fixamos unha petición, que había un poste, non sei se de luz ou de teléfono, que está no medio da rúa. Bueno, que eso é super peligroso. Alguén que veña por aí despistado, que non coñeza que existe o poste aí, pois pode ser motivo de desgracia tamén. E preguntando tamén a parte do presuposto da pista de skate, decir o perímetro que vai a pasar con el, a ver se non vai a ser como tema das ali en frente a Adorna, aquela barandilla que botou un ano ou máis para repoñerse. Digo, se teñen contemplado algún perímetro para esa pista. E unha última petición, en Estonllo preguntan, xa levan botando en falta os cartéis indicadores de Estonllo. Preguntan ademais con ironía se é que de repente queremos prescindir de que existe o barrio de Estonllo no Grove, non? A ver que pasa con esos cartéis que están en outros barrios, que aí estaban e xa non están. E nada máis. Señor Otero. Eu quería plantear unha cuestión que teño dúdas, pero que non sei exactamente de quen é a obligación. Aquí na Plaza do Corgo, en toda esta plaza, hai terrazas e a maior parte do solado das terrazas pois está chea de excrementos de gaivotas. As gaivotas campan as anchas por todo o Grove e cajan no Corgo tamén. Tamén hai excrementos de cans que ao pisalos esténdense por todo, témolos aquí ao lado, é dicir, observo todos os días que as persoas están nas terrazas e eso está así de sucio. Xa non me vou a meter en que o solado pois este máis oscuro ou menos oscuro, pero que os excrementos estén na calle e a xente nas terrazas, non sei de quen é a obligación de limpar eso. Non sei se ten que baldear costas, teñen que baldear os que teñen as terrazas, ou se é o Concello quen ten que facelo. Eu penso que damos unha mala imagen turística cando temos as persoas comendo e tomando un refresco ou tomando un café, e eso está así de sucio, non? Non sei, a pregunta é si quen ten a competencia, e ainda que non teñamos nós, pois ainda que sea por imagen, por prurito, non? Pois a mellor era bo pejar un baldeo todas as mañáns, ou cada 2 mañáns, ou os fins de semana, ou non sei, non? Ese é o que le quería decir. Moi ben, de acordo. Compañeros, se queredes responder a algunhas das cuestións plantexadas, por favor, pedídeme a palabra e así vos dou dando paso. Señor Canedo.
Ola, boas noites a todos e a todas. Vamos a ver, máis ou menos xa estaba a espera de que alguén me preguntara por a situación do Centro de Saúde. Por si non había esa pregunta, tiña pensado ao finalizar o pleno ver si tiñades disponibilidade para este xoves ás 8 da tarde reunirnos eu e os, como se chama, os portavoces dos partidos para a situación máis ou menos, creo que sabemos todos, vemos como está, é caótica, impresentable, terceiro mundista, por non ir moito máis alá, e ver posibilidade de novas actuacións por parte do Concello, por parte dos veciños, e incluso plantearnos actuacións xa fora do Grove, se fora necesario. Entonces, a miña disponibilidade sería como tema urxente e tema apremiante que fose xa este próximo xoves ás 8 da tarde, se vos ven ben, porque falei algún día con algúns de vostedes dixeronme que era mellor polas tardes, mellor a última hora. Si planteades algunha outra data ou outra hora, simplemente axustar este xoves. Por parte do Partido Popular, algún dos, como se chama, algún dos tres concelleiros teria disponibilidade? Claro, pero que a cousa pola mañán, eu tamén teria disponibilidade de facelo, como se chama, algún día pola mañán, pero vai menos pasar a todos o... Pode ser ás 7 mellor que ás 7 8. da tarde? Non tería problema ningún. Vos poderíades 7? En calquer caso, manda mañá un correo que che confirme. Ok, de acordo. Porque así agilizamos e arreglamos. Vale. Vale, eu quero dar resposta aquí ao señor Otero. Pois a verdad que as palabras que saliron, perdón, estou fónico sempre, as palabras que saíron en prensa, pois non me gustou a palabra falta de compromiso, podemos poñer entre aspas tamén, falta de compromiso do goberno local coa problemática da violencia machista. Eu creo que non é así. Pode haber unha falta de compromiso coa proposta de Esquerda Unida para a festa que se publicou tamén a través do Facebook ou a través da prensa. Pode haber unha falta de compromiso aí. Non coa problemática da violencia machista. As actuacións que se fixeron nos colexios antes da entrada deste goberno, aí están. Vai haber novas actuacións nos colexios que creo que a labor ten que ser máis educativa que informativa ou de intervención nas festas, que sí, que podemos intentar cubrir todo, intentarémolo, pero a nosa labor aí sí que vai estar máis de cara a concienciar os rapaces e rapazas nos colexios, como agora está previsto. Vais a sacar un libro dos bolechas ambientado no Grove con pois sobre estes temas, bueno, sobre todo de igualdade. Que non me gustou tampouco a palabra monitores dentro do artigo, porque eu creo que fai 15 anos era profesor e fai 16 era camarero. E si chego o primer día de profesor a decir como está a educación, que están dando clase aos camareros, pois podíamos decir que sí, ou eu podía decir, joder, pois fai un ano como estaba a hostelería, que estaban repartindo Coca-Colas os profesores. E agora vou vos a decir cal é a... Porque claro, pedín cal era a titulación destas monitoras. Non, pero dos módulos de 4 horas, os módulos de 4 horas que impartiron en Cambados para dar este tipo de mesas. Entonces, eu digo que non son, que as persoas non son o que traballan. En este caso, as que atenderon estas mesas, pois había graduada en Educación Infantil, FP en Educación Infantil, grado de Educación Social, grado de Educación Primaria, grado en Pedagogía, FP de Animación Social e Cultural, e despois, xa nestes estudos de monitores, hai módulos tamén onde se trata a igualdade, e seguramente de máis de 4 horas en cada unha das súas especialidades. E desde o principio, eu non dixen que fora que non se dixo do goberno, que fora un punto morado de intervención, sino de información. E si, o único que estaba tratando... Pois desde o Concello non se tratou así. E si que sabíamos que había que dotalo de todas estas persoas. Tamén é verdade que xa se informou que coincidía nas festas do Carmen que tanto Liliana, a técnico, como Monse estaban de vacacións e non se pudo dotar de servicios propios este punto morado.
E sin máis eso, tomarei nota para estar á altura nos seguintes, si vemos que temos que dotar deste servicio, pero xa digo que intentaremos chegar a máis xente a través da educación e sobre todo da educación reglada que a través das festas. Moitas gracias, señora Domínguez. Hola, boas noites a todas e a todos. Vou empezar polos de Esquerda Unida, que foi a primeira intervención. Solicitar a Xunta de Galicia, a Deputación e tamén o Concello de Limpeza de Beirarrúas. A Xunta de Galicia e a Deputación están informados. A Deputación xa actuou este ano, no que vai de ano, dúas veces nas súas rúas. A Xunta tamén empezou algunha e deixou plantado, e agora parece ser que o 30 de xullo que volven a empezar. Decirlles a todos que nos facémonos cargo do alumbrado, pero é evidente que a Xunta faise cargo de todo o mantenimento desas rúas. E non é verdade que a praza da Riba sea da Xunta, senón a rúa da praza hasta a praza da Riba é da Xunta, pero desde a praza da Riba hasta aquí, hasta a praza do Corgo, é do Concello. Desde o Concello de Sanxenxo hasta a praza de Arriba é da Xunta, salvo un tramo que nos recepcionamos, que é Xoán 23. Ese tramo fixose e nos comprometémonos a recepcionar ese tramo. O que fixeron o resto de gobernos non somos conocedores, pero é verdad que non está recepcionada. Levamos moito tempo, xa non neste último mandato, sino no anterior, intentar acadar coa Xunta de Galicia un arranxo. Tuvemos moitas reunións, tanto cos técnicos como co delegado da Xunta en Pontevedra, para tratar de chegar a acordos para a rúa Alexandre Bóveda, que está en moi malas condicións, ten unha circulación moi pesada porque é a salida principal. A ver que pasa, estamos á espera despois de tanto tempo. A de San Vicente, absolutamente competencia da Xunta de Galicia. De feito, arranxaron o firme. Nos facémonos cargo da iluminación na medida na que podemos, porque é evidente que as farolas que se puxeron ali, 148 farolas, que me parece que dixo a señora portavoz do Partido Popular, é evidente que non son as máis adecuadas, e volveronse a repor as mesmas cando os servicios técnicos do Concello repetidamente dixeron que non eran as adecuadas desde o principio. Igual pensa que porque vostede fixo a pregunta, non porque, indan que a maioría pense que este Concello traballa a bote pronto, pois non, estaba programado xa cambiar as farolas, por iso sacaron as cabezas das... Si, temos coñecemento de revisar o mellor nos volvemos a colocar. Non, que non funciona, que non hai luz. Que non hai luz, vale, gracias. Xa yo remito mañán os servicios técnicos. O custo real do skatepark foi, efectivamente, o que aparece na prensa, o que aparece na licitación. Non sei se lles chegou ou non, ahora mesmo non lle podo dar a cifra exacta, en torno aos 70.000 euros, e non estaba contemplada a iluminación. Como sabe, hubo moitos problemas coa empresa, por prazos, o director técnico da obra é un externo que informou moitas cousas desfavorablemente, e decidimos rescindir o contrato porque non daban acabado nunca. O axardinado vais a encargar Bata de facelo. Intentábamos facelo antes de inaugurar o espacio, pero bueno, vénsenos encima o calor, o verán, e os técnicos xardineiros recomendaron que non se sembrara agora mesmo porque íbamos a ter problemas para que saíse
a semilla. De todas maneiras, agora que xa a empresa está fora da obra, oficialmente vamos a tratar de acondicionar eso e melloralo un pouco. Con respecto ao Baden da Praza da Riba, que tanto insiste, creo que nadie pudo ver ninguna factura. O hormigón abreu e a empresa que o fixo, por suposto, dentro da garantía da obra, reparouno gratuitamente. Non sei de que se ríe, señor Otero. Usted preguntoume cal era o sobrecoste do Badén e eu estoulle contestando que ningún. Usted rise, pareceme... Pero eso foi posterior, indicación de que se rebaixara, pero era evidente que os veciños viñeron a alertar e os servicios técnicos do Concello que non cuajara ben o hormigón e tiña unhas burretas que iba a reventar todo. Así sea a explicación, ou eso espero que sea a explicación concreta. O carril bici da estrada a San Vicente que me preguntara antes o BNG, espero que este respostado, non depende de nós, sino da Xunta de Galicia, e ten coñecemento tanto vixiante como os servicios técnicos e políticos das condicións nas que está. A estrada Siradella é verdad que ten problemas debido ao alto tráfico. Trataremos, xa melloramos con permiso da Comunidade de Montes, botamos un pouco de xabre en algunhas zonas, trataremos de buscarlle unha solución. Non sei se me queda algo atrás. Bueno, mañán preguntarelle a un encargado municipal, porque sí que trasladei os rogos do anterior pleno, preguntarei a ver que pasou con eso. O bando era explícito que se daban 10 días. A partir deses 10 días empezaron a abrirse os expedientes. Os expedientes, a pesar de todos, dos veciños e nosos, van moi lentos, porque primeiro ten que ir a policía a abrir un expediente, despois ten que ir a comprobar o técnico de medio ambiente, realizar outro expediente, trasladarlo outra vez á policía unha vez transcurridos 15 días que teñen que volver a ver se a finca se limpou ou non, e despois volver a repetir o técnico de medio ambiente e despois xa a sanción. Vamos a... Que número tens? Pulsa, se non vexo. Sí. Bueno, sobre a materia que me compite a min, dicir o tema dos parques infantiles, pois a verdade que xa este do Corgo xa desde o principio, desde o 15 de julio que tuvo a cestilla esa que baila, se mandou reparar, se reparou. O que pasa como en todas as partes, o civismo a veces implora. Quero dicir, xa temos collida xente maior balanceándose en eso está feito para xente con problemas e máis para os nenos e nenas. De acordo que está vallado, se chamou de novo a empresa para que o repare, tanto estas dúas pezas como o que pasou agora en Terra de Porto, o outro día, se foi por ali, se retirou a máquina, e tamén en Rons, que se está reparando os desperfectos que fixeron ali, porque aquilo foi roto a propósito, que foi roto a patadas ás vallas que romperon. Se recolleu e se está reparando todo eso. Somos conscientes de que, bueno, estamos en ello, pero en pouco tempo penso que teremos os parques como Dios manda e necesitamos un tempo. Dicir tamén que o tema dos pivotes, os pivotes non sei se será mañán ou pasado, ou polo menos a 1º de agosto, si se van a pintar, porque se acordou, hemos chegado a un acuerdo hoxe, e se van a pintar non só os pivotes que baixan da Plaza de Arriba, sino todos os pivotes
que hai entre a plaza de arriba, os que hai aquí diante do Corgo, estes que pasan no lateral, os pivotes que van por a panadería de Chaves, bueno, todos os pivotes que están en ferro. Eso se van a repintar todos. E no tema da limpeza, en tema da limpeza de terrazas, bueno, pois en tema da limpeza de terrazas penso que ten que ser un problema conxuntamente de todos, solo das terrazas e dos cans. Nas terrazas que compiten o Xuntamento como tal, xe poño un exemplo da rúa Platería, todo o mundo, cando se chegou agora ao acuerdo, se fixo a limitación da línea para que cada un tiña o seu espacio, saben e son conscientes de que cada un ten que limpiar a súa terraza e o seu mantenimiento. Está habendo a policía de noite, xa se abriron expedientes, a xente que non fallo ese servicio, e no tema daqui do Corgo, o tema dos cans, pois é un problema que temos todos, de acordo. Non temos un barrendeiro detrás de cada can, intentamos facer o mellor posible coa xente que temos, pero tamén temos que ser un pouco máis conscientes todos de que os que teñen os animales tamén teñen que saber o que teñen que facer. É unha lucha continua, pero se entre todos non poñemos o noso granito de arena, isto nunca pode funcionar. Entendes? Estamos en ello, se está facendo, pero isto non é ningún tipo de excusa. Estámoslo traballando no tema ese. E penso que en outros temas que tiña o servicio de limpieza das aceras e de todo eso, antes de que empezou a campaña xa se pasou a barredora con agua e con todo eso, e bueno, se está facendo limpieza. Non me dixades que non se está facendo limpieza ni que non se está facendo ningún traballo pois de jardinamiento e de todo eso. Todo ten o seu tempo. No, por supuesto, eu che contesto que sei. Entendes? E me dices, eu che contesto, quero dicir, si se está facendo, eu estou defendendo o personal que temos no noso poder porque están facendo o seu traballo. Ora, que me dis meloxo que pode haber unha zona de aí que hai tal, bueno, pois pode ser consciente, pero os barrendeiros que temos, o Grove ten 7 barrendeiros para todo. Hai servicio de mañán e de tarde. E, bueno, pois dentro do que cabe estamos facendo o noso esforzo. E tomo nota de todo isto que me dixestedes, vale? Ben, gracias. Brevemente, porque nos quedan 10 minutos e ao final vou ir. Vamos a darlle traslado ao señor Otero, Esquerda Unida, de toda a información que nos dá. Entendo que nos ten concretado a documentación que nos solicita, porque hai que concretar documentos. Si solicita un acceso, como dicía antes, en xeral, a consulta dos expedientes está a disponibilidade de calquer concelleiro ou concelleira, e se solicita un documento concreto, desde logo temos que darlle traslado, e lle daremos traslado vía telemática, por correo electrónico. Pero tamén aproveito, aínda que llevamos a mandar todo por escrito, para dicirlle que o custo de Ámsterdam non foi máis custo que outras presentacións feitas da Festa do Marisco en outros sitios. Se reservaron 6 habitacións, porque a comitiva estaba conformada por 6 personas, Emma Torres, 3 cociñeiros, unha traballadora do Concello do Grove e eu mesmo como alcalde. E se me vai, e xa se me adianto. Que facía Emma Torres en Ámsterdam? Bueno, pois como saben, Emma Torres as eleccións municipais era a concelleira de turismo e foi a que preparou absolutamente todo o que tiña que ver coa presentación de Ámsterdam. Por lo tanto, consideramos que era a persona máis axeitada para colaborar en todo o que significa unha presentación destas características, un evento destas características, desde os contactos con todo o personal e con todos os invitados, o contacto cos periodistas, as redes sociales e todo o que implica esa presentación, pero que ademais agora hai que facer outra análisis máis. Emma Torres é unha profesional da comunicación pública, é unha profesional da comunicación política, está contratada desde a súa área universitaria e o seu equipo por moitísimas administracións, tanto estatais, autonómicas, provinciais como municipales, e desde logo o Concello de Grove tamén teríamos e temos que aproveitar eses coñecementos. Por lo tanto, sí, formou parte desa comitiva e, xa lles digo, 6 habitacións durante 4 días, comidas e ceas, pero lle daremos traslado detallado de que foron todos eses custos. Pexón, estamos agora mismo coa corrección de erros detectados polos veciños durante todos estes meses, e eu espero, despois da reunión que tuve un luns co arquitecto que leva todo o tema do Pexón, que podamos volver a publicar na páxina web do Concello do Grove, tanto no Concello de aquí físicamente, como no local de Mecos, como na Casa da Cultura de San Vicente, en aqueles locales que toda a xente nos pida, podemos propoñer
polo tanto, posibilitar a revisión de todos eses planos que para nós xa vai a ser definitiva para levar a pleno, e nos gustaría que mitad deste mes de agosto hasta finales de setembro estes planos estuveran facilitados para que todo o veciño e veciña do Grove poda revisar todos eses planos, pero xa será de xeito definitivo, porque, como dicía antes, a nosa intención é levar a pleno ese documento o pexón aprobación provisional antes de final de ano. Socorristas, están contratados e hai socorristas nos 3 postos da Lanzada desde o día 2 de xullo. É certo que faltan socorristas en outros tramos de playas, en outras playas do Grove, estamos tendo un problema e non é unha excusa, porque o Grove temos un problema para contratar socorristas, pero é un mal generalizado que algunha vez eu desde feito teño feito propostas tanto a nivel Mancomunidade do Salnés como da FEGAM para intentar buscar solucións á dotación de socorristas, porque hai socorristas en Galicia. O problema é que a chegarse hasta o Grove ou a zona de Sanxenxo, esta zona, un socorrista, por poñer un exemplo da Estrada ou de Lalín, os custos que lle xenera traballar no Grove non lle compensa o que vai a cobrar en 2 meses. E aí empezan a vir moitos problemas. Temos seleccións feitas de socorristas, pero moitos deles renuncian porque non lles compensa económicamente. Polo tanto, temos que ter socorristas disponibles nun radio que non superen os 20 km, porque senón é realmente complicado facerse con socorristas. Sobre os terrenos de portos hai unha comisión de traballo entre a Xunta de Galicia e a FEGAM. É certo que a día de hoxe non temos ningún resultado, ninguna información do transcurso desas reunións. Nos lle trasladamos toda a proposta do Grove para a desafectación de portos, dos terrenos de portos, pero a día de hoxe non temos máis información. Desde logo, agora se constituirá unha nova FEGAM despois destas eleccións municipales. Imagino que se retomarán novamente estes traballos e desde logo esperamos que o desenlace sexa o que buscamos todos, que finalmente se desafecten os terrenos que todos conocemos e que levamos anos con elo. Torre Escuredo, bueno, pois curiosamente os propietarios de Torre Escuredo esta mañá tuve unha reunión con eles, presentaron por rexistro o estudio de detalle que eles din que teñen aprobado desde o ano, non me lembro, pero desde o ano 97, normas subsidiarias, e que queren executalo. A cuestión que aí está o decreto Cuíña que impide a execución dese estudio de detalle. Temos unha proposta que estamos estudiando cos técnicos do Pexón e que lle queremos trasladar a la familia, aínda non a temos pechada ni moito menos, estamos la madurando, porque tal como se recollía na moción do Partido Galeguista Demócrata, a intención é que o Concello do Grove se intente facer con ese patrimonio a nivel público. Vamos a ver se temos unha fórmula que satisfaga as dúas partes e, polo tanto, sexamos quen de levala adiante. Como dixen antes, na próximo Consello Local de Turismo esperamos presentar as contas detalladas a Festa do Marisco 2018 e a partir de aí tomamos nota, creo que, das demais cuestións que moitos compañeros foron contestando, porque moitas delas son limpeza de maleza, estamos traballando, estamos intentando acometer todas as actuacións de mellora da imaxe da nosa vila. Certo é que ás veces non chegamos a todo e que temos que mellorar, pero de iso se trata e que seguiremos traballando en ese sentido. Actualizaremos a web con respecto ao que nos decían dos orzamentos e en cuestión de limpeza de maleza creo que estamos recollidos. A documentación solicitada se trasladará vía telemática, polo tanto responderemos a todo o que nos piden, e o perímetro do skate temos un proxecto de mellorar un pouco que a zona axardinada, botando e sembrando novamente o césped, como decía a miña compañera, con bata a través do convenio que temos, e desde logo aportar mobiliario urbano como poden ser bancos e incluso unha fonte para que os rapaces e rapazas que utilizan en moi número, moi alto o skate pois teñan un mellor servicio, ademais do alumeado que explicaba a miña compañeira. Se algunha cuestión quedara no tinteiro, responderemos por escrito, aínda que creo que están casi todos os puntos tratados, porque moitos deles, a verdad, que se confluían na maleza, na limpeza e no estado das calles. Non habendo máis que tratar, levantamos a sesión. Moitísimas gracias.